Comezamos... Sí? Perfecto, comezamos a última, a derradeira, en realidade, sesión deste segundo foro de FIGA. Neste caso, está dedicada a escribir, dirixir e interpretar. Como abordar a diversidade. Cando chegou a Mareas Vivas a Portozás, vaya, Belinda, esa personaxe que viña da República Dominicana e traballou como camareira, empezaba a falar en galego con acento da República Dominicana, que era o seu personaxe. Francamente, no instituto estábamos todos moi sorprendidos, non? Como fala esta muller así? Que raro, non? Pero pasando o tempo, decateime de que era un xeito fenomenal de ver como a xente que ven de fora a Galicia tamén pode falar galego co seu propio sotaque. E cando vimos Fariña en castelán, eu non entendía como aquela xente podía estar falando castelán, non me cuadraba, non? Entón, é un debate esencial ver os rexistros da lingua, que é galego. Mesmo o luns, digo luns o xoves, cando estiveron aquí os representantes das televisións, alguén dixo: eu son de Rianxo, non me gusta como se interpreta o meu acento en tono cómico, non? Que tipo de lingua se emprega? Como normalizar que a xente que ven a vivir en Galicia poda falar tamén galego? Como normalizar que os galegos poden falar na súa lingua tamén dentro das pantallas de fora de Galicia? Como xestionar a convivencia das dúas linguas na fala cotiá nos nosos audiovisuais? Como pensar a lingua no guión, na dirección, nas rodaxes, na interpretación? Que axuda máis a nosa lingua ou ao poder expresivo do noso audiovisual? Esas son algunhas das cuestións que pretendemos abordar e máis con esta mesa. E para compartir estas experiencias, bueno, poñome aquí, perdón, temos a Araceli Gonda, temos perdoade que non vos dixen que non ven Lidia Veiga, que ven Carmen Méndez, xa vedes aí, que non puido vir, que tivo un problema, vale, como actriz. Pepe Coira, temos a Paula Cons, temos a Rosa Moledo e temos de moderadora a Celia Armas da Mesa pola Normalización Lingüística. E xa presentas os convidados e moitas grazas. Ben, boa tarde. Eu son Celia Armas, como ben dixo Soliña. Quero agradecerlle a ela o convite, a organización que contase connosco, coa mesa que veño eu representando, para participar neste foro. Ben, imagino que xa todos e todas vos coñecedes quen é a mesa. Non sobra lembrar que somos unha entidade con case 40 anos de historia. Nacemos para ocuparnos da promoción, da vigilancia, da normalización da nosa lingua. E levamos traballando arreo desde aquela época até que nos convertemos na data de hoxe na asociación con máis membros de todo o país, na asociación cultural, que como estamos constituídos. Grazas a iso, grazas ás cotas que recibimos dos nosos socios e socias, somos quen de participar e de impulsar e de inventar iniciativas como a que imagino que xa coñeceredes todos e todas, que comezou a andar no ano 2020, a iniciativa Xabarín, que foi no ano 2019, perdón. No ano 2019, a iniciativa Xabarín, que naceu como unha reivindicación da necesidade de termos un audiovisual en galego dirixido sobre todo á poboación infantil e á poboación moza, cousa da que non dispoñamos e agora prácticamente case seguimos sin dispoñer. Imagino que lembraredes que foi unha iniciativa legislativa popular, o que significa que tivemos que recoller un mínimo de 15.000 sinaturas. E se antes lembraba o ano 2020 porque nese ano saímos á rúa, e xa lembrades todos onde estábamos no ano 2020, cando puidemos saímos á rúa, completamente enmascarados, evidentemente, para solicitar sinaturas a xente que apoyase esta iniciativa. Non foron 15.000, foron 33.000 sinaturas as que recollemos e as que levamos ao Parlamento galego, e ali foi aprobada por unanimidade esta iniciativa legislativa popular que obrigaba a Televisión Galega a, en primeiro lugar, fomentar a produción galega de audiovisual galego e en galego, e logo tamén a que se cumprisen as normativas estatais que obrigaban, como ben sabedes, a que houbese un mínimo de porcentaxe na nosa lingua, incluso na televisión española. Despois de varios anos de comprobar que isto non era así, recuperamos a iniciativa no ano 23, apareceu a Galega, a plataforma, onde xa se van implementando pouco a pouco contidos, os mesmos que tamén se ven na lei do audiovisual que foi aprobada posteriormente, non nos termos que a nós nos tivese gustado, pero sí, desde logo, o que supuxo que aparecese por primeira vez a posibilidade de vermos algún contido na nosa lingua nas plataformas digitais onde hoxe tanto contido se está creando. Ben, pois desde esta perspectiva da lingua hoxe participamos aquí como Mesa pola Normalización
para coñecer como é a realidade, como nos comentaba agora Soliña, do mundo audiovisual a respecto da reproducción e da plasmación da nosa realidade lingüística. Para iso, imos comezar agora, se vos parece, a coñecer as experiencias que nos van relatar as convidadas e o convidado que me acompañan aquí nesta mesa. En primeiro lugar, imos escoitar a Araceli Gonda, compañeira. Araceli, que estudou xornalismo en Santiago, o lugar onde comezou a traballar, nomeadamente na Televisión Galega, na súa redacción de deportes durante máis de 10 anos, até que en 2010 tomou a decisión de dedicarse exclusivamente a facer guiós, participando en series para a Televisión Galega como Lucy, da que tamén foi co-creadora, Padre Casares, Cuartos en Ascensor, A vida por diante, Terra de Miranda, Pazo de familia, Urxencia Cero, Serra Moura ou Vidago Palas, a que todos lembrades aquela miniserie de coproducción con Portugal, que tamén daría para un debate exclusivo a respecto da lingua. Tamén participou nunha serie para Telecinco, Piratas. En cine colaborou no guión de 18 comidas de Jorge Coira, produción que recibiu 7 premios Mestre Mateo, incluído o de mellor guión. Participou tamén en programas de entretemento como guionista, como Tourilandia, e ten tamén obra de teatro para nenos e nenas como Flis Flis... Mira que o ensayei, Flis Flis Flas. Flis Flis Flas, A rebelión do Moni Creque, Currículum Vitae, Amor Flexible, e tamén ten libros infantís como o Flis Flis Flas, Area Fan 6 ou Os amigos de Santi. Tamén foi docente na Universidade de Santiago de Compostela e agora vos deixo coa súa palabra. Grazas. Carai. Bueno, vai quedar un pouco feo, pero creo que falta hierro polo medio e que non... que, a ver, é que estou orgullosa desa serie na que, bueno, creada por Pepe Coira, que foi un traballo moi chulo, no que tamén a lingua era moi importante, na que non o galego, non era o galego, pero que si a lingua, sobre todo os acentos, se traballou desde ese respeto, non de que importante é a lingua nun proxecto audiovisual, e que importante é respetala, polo menos, se non, non sei como dicir isto, se non é trasladar tal cual a realidade, trasladar unha ficción que se pareza o máis posible á realidade, non? Por exemplo, e xa é o último comentario que fago de hierro, porque non é en galego, vamos, pero algún comentario que se fixo naquel momento sobre hierro de ai, pero que non teñen acento del hierro, non todos os personaxes teñen acento del hierro, dis, xa, pero teñen acento canario, non? Entón, a veces tes que ir a uns mínimos, non podes aspirar a perfección absoluta de entrada, e tes que empezar por uns mínimos. A ver, é que non sei como empezar así unha reflexión xeral sobre a importancia da lingua nos proxectos. Eu supoño que depende de cada un. Eu falei galego toda a vida, fun criada en galego, e polo tanto o galego para min é algo natural. E polo tanto as historias que nacen de min, non todas, porque non todas necesitan o galego ou nacen desde unha realidade galega, pero as historias que nacen de min, que son en Galicia, claro, son en galego. Que pasa? Tamén hai que ter en conta unha cousa que ti queres como creador ou como creadora, o que ti aspiras, ou as historias que queres contar, e o fiel que queiras ser a realidade lingüística desas historias, e outra cousa é o que che permitan, non? A ver, eu teño moitísima experiencia en series para TVG, e aí a lingua era indiscutible, en galego, e eu encantada da vida en galego. Cando saes da tele, e ao mellor xa te metes en cine, aínda que a historia che pida que sea xa en galego, e ten todo o sentido do mundo que sexa en galego, xa hai outras necesidades que saen do teu control, e outras decisións que ti non controlas, non? E aquí, o mismo, tendemos a ver o mundo desde o noso punto de vista, desde a nosa experiencia persoal. Entón, eu
vexo todo en versión original, ou a gran maioría das cosas en versión original. Entón, dame igual a lingua na que estean. O sea, agradezo que sea na lingua original e dame igual ver os subtítulos. Entón, para min iso non é un problema. Para min non é un problema facer unha peli en galego que teña que ir subtitulada no resto de España. O sea, para min iso non é un impedimento que unha historia este contada nunha lingua que eu non coñezo. Pero entendo que para moita xente sí. E entendo que desde o punto de vista de produción e desde o punto de vista económico iso conta. E non é o mismo a ver, poñer en... É que non sei como expresalo sin que parece un pouco ridículo. Se ti fas unha peli en galego, e che din, se a fas en galego, vas a gañar tanto, se a fas en castelán, vas a gañar o dobre, xa de entrada, pois é lógico que un produtor ou unha tele ou que poña pasta nesa produción prefira que sea xa en castelán. Nunha das cousas, dun dos proxectos que máis orgullo me dá, non polo proxecto en sí, non pola calidade máis ou menos e polo que poida gustar máis ou menos, sino polo que representa a nivel lingüístico, foi Cuñados. Non porque é unha peli que se pensou desde o principio en galego, porque tiña todo sentido que fose en galego, con personaxes galegos e cunha historia galega pensada para cines en galego. O sea, que tamén houve versión doblada, pero a versión original, como se pensou e como se plantexou ese proxecto de vamos a facer unha comedia comercial en galego. Para que a xente que lle dé gana de vela en galego e que poida vela en galego, e digo, que ben vin unha peli en galego no cine. Xa paro aquí a introducción que falen os demais, pero bueno, que iso, que unha cousa é o que ti queres e outra cousa é o que podes. Claro que sí. Pois moitas grazas. Escoitamos agora entón a Paula Cons. Pensamos facer así cada quen que fale unha introdución sobre a experiencia que queira compartir e logo deixamos paso ás ideas que queiramos compartir xa entre todos, se vos parece. Paula Cons Varela naceu na Coruña, é xornalista, guionista, documentalista, directora e produtora de cine. É produtora executiva e directora de contidos de Agallas Films. Iniciou a súa carreira no xornalismo en Radio Nacional de España e logo desde alí pasou a televisión, onde participou en programas como Desde Galicia para o Mundo, Caiga quen caiga ou El Método Gonzo, xa estas dúas como vos decatades non na televisión galega. En 2004 foi merecedora de gañar o concurso Interacción do guión Camiño Xacobeo con Ideas Peregrinas, un proxecto que posteriormente se convertiu nunha miniserie da produtora CTV. En 2009 foi cando confundou a mencionada anteriormente produtora Agallas Films. Con Continental Produciones fixo a produción executiva do telefilme Eduardo Barreiros, o Henry Ford galego, no ano 2011, que foi merecedora do Premio Platino no World Fair de Houston e que tamén recibiu o Premio Mestre Mateo a mellor película de televisión. Así mesmo foi seleccionada na sección oficial do Festival Internacional Zoom de Igualada. Foi autora do guión, coautora do guión, directora de contidos e produtora executiva de Lobos Sucios no ano 15 e posteriormente dirixiu e tamén foi produtora executiva o documental sobre o mesmo tema La Batalla Desconocida no ano 2017 que foi premiado como mellor documental no Festival de Cine e Televisión do Reino de León e que tamén mereceu o Premio Mestre Mateo ao mellor documental, o Premio CREA a mellor dirección do documental e estivo presente na Seminci, na sección DOC España. Así como noutros festivais como o Festival de Cine Español de Nantes, Festival de Cine Político de Buenos Aires, Festival Internacional de Cerdaña e o Rural Film Fest. No 2018 foi seleccionada no 5º Laboratorio de Creación de Series da SGAE co seu proxecto de serie Oro Negro, un western galego. Como directora, ten feito a docuserie 13 badaladas, o programa de televisión Cuestións Persoais, o docudrama O caso de Ana Quer 500 días, así como a longametraxe xa no ano 2020 A Illa das Mentiras, a que tamén foi guionista e que foi seleccionada e premiada en diversos festivais de Europa.
No ano da súa estrea, esta produción en Filmin converteuse no contido máis visto. E para Netflix dirixiu a serie documental Donde está Marta, que tamén estivo no top 10 do Estado durante un mes, unha semana incluso no primeiro lugar, e que acadou o posto 6º de series de fala non inglesa de Netflix no mundo. Escoitamos entón agora a súa palabra. A ver, eu recollo o que acaba de dicir Ara. Eu creo que a trampa é esa pregunta que nos cuestionan. E eu vivín e fun totalmente vítima desa pregunta, eu creo que está evolucionando. O sea, eu creo que tanto distribuidores como produtores creron que se gañaba menos facendo en galego. E a presión era terrible. Entón, no tema do cine, eu creo que ten que haber un debate e ten que continuar. E aínda estamos inmersos no debate, porque este ano unha película como A Casa en Llamas ou A Casa en Flames, que é unha película que rebentou a taquilla absolutamente, non foi quen aínda de estrenarse únicamente en catalán. O sea, hai aínda debate. A min, na miña experiencia, eu a Illa das Mentiras, había unha parte que clarísimamente quería rodala en galego. Tiven uns enfrentamentos durísimos, cheguei a facer, o sea, obsesionarme de tal xeito que sumei, bueno, ela viviu no moito todo isto comigo, sumei cada palabra para facer unha porcentaxe de canto supoña en galego e facer esa loita, nin así. E, bueno, tamén aprendes que dirixir é perder batallas ou elexir a túa batalla. Eu tiña que ter elexido esa batalla. En ese momento non cheguei ata o final por ela. Agora penso que teria que telo feito, porque ainda que esa película me deu moitísimas alegrías, eu creo, pero clarísimamente, que me tería dado moitísimas máis se tivera rodado esa parte en galego. Eso teño clarísimo. Entón, vendo que perdía a batalla, pois o que fixen e dixen, bueno, pois vou facer un pouco como fixo Fariña. Entón, contactei con Rosa, que foi a miña fada madriña neste proceso, e entón fixemos un traballo lingüístico, e entón, fonéticamente e gramaticalmente sona galego. De feito, outro día din unha charla para Argentina e toda a xente se cría que está en galego a película. E digo, non, xa me gustaría a min dicirvos que sí, pero non. Entón, eso conlevou moitas cousas, ese traballo que fixen con Rosa. Que pasou? Que a hora de dobrar o galego, os actores dobráronse a sí mesmos e todo encaixaba perfecto. Entón, que pasou? Que o encaixar perfecto parecía que a peli se rodara en galego. Entón, aquí chega a pandemia, que nos destroza a todos. E entón, non hai tanto interese por estrear a peli en cines. E entón me deixan facer o que eu quero. E digo, podo facer o que eu quero? Moi ben, pois vai a versión dobrado galego. Claro, entón esa versión funcionou moi ben. O sea, a miña película, enta que foi o 2020, estaba antes falando con Milo, Pablo e máis eu aí deixándonos a piel, estivo en 17 salas en toda Galicia, creo que 12 semanas, con esa versión. Entón, claro, a min, en certo modo, a pandemia pois permitiume facer iso. Que ocorre? Que eu sei perfectamente que estaba en galego, pero non era o galego que procedía, porque era un galego feito para a dobraxe. Esa sabemos como é o galego de dobraxe. Eu, se tivera rodado esa parte, que era unha parte moi pequena da peli en galego, pois teria sido un galego de Ribeira. Claro, non era ese galego. Eu sabía que perdera moitísimo polo camiño, non? Entón, a min quedoume aí unha cousa, unha ferida, porque despois hai xente que, claro, que carga contra a peli e ti tes que dar a cara por unha decisión que é todo o contrario de que ti querías ter feito, pero todo o contrario. Pero é a túa primeira película e, pois xa está, e sobre todo porque había ese mantra de que a peli perdía. Isto cambiou, e que xusto, eu creo que é unha peli moitos o fixeran antes, xa a Esmorga deixara o listón moi alto. A Esmorga fixo unha taquilla de 220.000, 240.000 euros, que agora é unha pasada, pero que arde, digamos, que foi o golpe na mesa definitivo, non? Entón, a partir de aí, empezaron xa a cambiar as cabezas, non? E agora xa todas as que viñeron detrás, pelis como Corno, etcétera, están axudando moitísimo neste tema. Pero aínda hai que evolucionar, non? Porque queda o tema, o que di Ara, as pelis que intentan ter unha vocación máis comercial e van en galego. Que aí eu creo que está moito o cerne da cuestión, non? Entón, eu agora, por exemplo, me estou enfrontando a miña terceira peli e entón
quero que o 50% sexa en galego e a lingua narra absolutamente. Quen fala en castelán está contando moitísimo o falar en castelán e quen fala en galego, non? E a peli ten unha certa vocación comercial. E entón, eu sei que nas axudas iso comentouse. Home, vocación comercial estando 50% en galego, isto é así, Isto é así. Entón, claro, hai que axudarnos. Hai que axudarnos, o sea... E despois eu creo que se está derribando moitísimo, pero eu escoitei, por exemplo, sobre a miña película, que o local non vende. É que esta película, pola miña, non? Bueno, vale, vai ter un circuito de Galicia, xa está. A miña película foi seleccionada no Festival de Xangai, que é un festival clase A, e a miña película, sempre o conto, onde máis funcionou foi en China. Entón, eso non é verdad. Eso non é verdad. E, ademais, eu analicei e pensei moito por que a peli funcionou en China. Sempre estou aí como dando a cabeza. E eu creo porque China é un país que ten moitísimo respeto polo antropolóxico, pola cultura propia e conectou aí, non sei. Entón, eu eso creo que está cambiando. E xusto cambiou nestes anos últimos. E precisamente agora eu creo que incluso as plataformas o teñen moi claro, o local vende. E o local é unha fortaleza. O que pasa que, como sempre, primeiro teñen que facer unha serie, un Nordic Noir, e que si o Xeo, e que si o Blanco, e que si a investigadora policial noruega, despois valoramos o noso. Eu creo que despois, bueno, ten que haber tamén un debate e nas plataformas, que aí sí que a entrada é moi complicada, polo de agora só se permite salpimentar expresións, etcétera. Pero, bueno, que eu creo que a nivel cines, ela xa deixou totalmente posto o debate en riba da mesa, o sea, o tema dos subtítulos, o tema da lingua, o tema da dobraxe, porque despois ocorre unha cousa, claro. Ti dobrala en versión original en galego, e despois a doblan, e claro, eso están destrozando a película, e eso é así, porque a xente provocalle moitísimo rexeitamento. Entón, bueno, aí hai que... E despois, claro, estamos nun país onde a dobraxe é importante... Non polo sector da dobraxe, quero dicir que é un país que non ve nos medios generalistas a ficción en lingua original. Entón, bueno, aí hai todo un proceso. Continuamos logo con Rosa Moledo, que, como xa teríades adiviñado, é un referente no noso país a respecto do seu traballo como lingüista. Rosa estudou na Escola Oficial de Idiomas da Coruña, na Facultade de Traducción e Interpretación da Universidade de Vigo. Leva máis de 30 anos dedicándose á traducción no audiovisual e máis ao asesoramento lingüístico. Como traductora, ten no seu haber numerosos traballos, tanto para a televisión como para o cine. Vou citar algúns só, como Fisterra, Sei quen és, A lingua das balboretas, Lena, Os luns ao sol, 13 badaladas, O lápis do carpinteiro, Ano da carracha, Abrígate, Celda 211, Engurras, A árbore magnética, Somos xente honrada, Os fenómenos. Como asesora e supervisora lingüística, colaborou en numerosas sesións de dobraxe para televisión e cine, así como na rodaxe de diversos programas de entretemento e series televisivas. Podemos tamén nomear algunhas, como Mareas Vivas, Fariña, El caso Asunta. Leva varios anos tamén realizando o asesoramento lingüístico e a coordinación e corrección de textos para a súa publicación das obras producidas para o Centro Dramático Galego. Recibiu o terceiro Premio de Honra Dolores Ben, entregado pola Asociación Galega de Produtores Independentes. E imos escoitar agora a súa experiencia. Boas tardes. Primeiro de nada, é que é unha frase que quero dicir porque me fai ilusión. Grazas á Academia. Vexo na tele, digo, podo dicer. Vou empezar amablemente, porque se cadra... Canto tempo teño? Vou falar un pouco da miña experiencia e despois vou falar... Claro, como vos me ides dando... Por iso eu quería estar de última. Idesme dando contido. Pois vou dar tamén a miña opinión, versión ou a miña experiencia, non? Que non sempre vai cadrar. Efectivamente, estes traballos que se citaron, que fixen,
Pero mirade como é dicir, empezamos con Mareas Vivas e seguimos con Fariña e co caso Asunta. Son cousas moi diferentes, Evidentemente, para min foron proxectos moi importantes, con moitísimo cariño, moita dedicación e todo o mellor traballo que souben facer, pero son moi diferentes. Belinda falou galego porque tiña que falar galego. Porque é a maneira, pero porque é unha maneira de normalizar, e temos que normalizar, e non damos normalizado. Levamos toda a vida intentando normalizar e non hai maneira, non damos normalizado, non sei se imos cara atrás, que é unha pena. Acordeime, que o outro día comentamos eso, acordeime que a miña filla máis eu fomos un día a unha tenda na Avenida de Fisterra na Coruña, que vivimos aquí, e había unha rapaza, hai unha rapaza que atende que é sudamericana, non sei exactamente de que país, que maneira de falar ben o galego. Tamén é a única experiencia que teño así, pero é que é como vou gravar isto que está pasando. Quero dicir que non é o habitual, non, pero dada como está evolucionando a poboación aquí, que ben sería normalizar desa maneira. Non, entón aí era ficción. Pensas que eu non pensei daquela, hai os anos que hai, digo, isto será creíble. Digo, pero xa non se trata, é ficción, non? Ao mellor tampouco é creíble que o percebe. Eu que sei, hai tantas cousas que non son creíbles, pero que ben fixo esa serie polo noso idioma. E por que fixo tan ben esa serie polo noso idioma? Pola xente que o falaba como falaba e como se tratou, con moitísimas dúbidas ata o último momento. Ata o último momento con moitísimas dúbidas, porque eu acórdome que non quero mentir, pero non sei se incluso a semana anterior Rei xa veu e díxome, o guión non estaba ajeado ao seseo nin as variantes lingüísticas por ningunha parte, por se acaso. Eu acórdome que ainda me preguntou, estaremos facendo ben, e isto irá? Claro, evidentemente a decisión era del, non era, eu podía dar unha opinión, e xiña, vamos para diante. Pero para que vexades as dúbidas que había, que nen sequera estaba plasmado no guión, que estaba corrixido por min, nos guións non estaba nin a geada, nin o seseo, nin as terminacións dos verbos, nin os ditongos que despois utilizaron, que houve que quedou aí plasmado, non? Eso foi un éxito. Que audiencias estivo en Mareas Vivas na vida? Se volveu ver unha cousa así, por qué? Porque estaba ben. Porque estaba ben feito. Non foi porque a xente non quixera gañar cartos, que aí todo o mundo quería gañar cartos e quería facer unha cousa que dera rendemento. Non foi por amor á lingua, sí que foi por respeto, Foi por respeto e foise moi consciente, como noutros casos. Pero aí todo o mundo quería gañar cartos, pero tamén hai que arriscarse ás veces. Hai que arriscarse, hai que facer as cousas como toca. No casting desa serie eu estive presente do primeiro ao último personaxe. A decisión non foi miña, pero eu si que daba a miña opinión. Ás veces se fan as cousas ben, e que ás veces eu son da opinión que dá menos traballo facer as cousas ben que facelas mal. E non sei por que hai esa historia de ter que facelas mal. Pero como non hai moito tempo, Mareas Vivas para min foi unha experiencia boísima, aprendín moitísimo, e aprendín moito de lingua e aprendín moito de audiovisual, das dúas que nos ten hoxe aquí, non? Evidentemente eu empecé nisto como traductora, e a traducción da Illa das Mentiras podía estar igual de ben tamén, sabes? Aí pódese facer. Evidentemente non é o mesmo gravar que dobrar, por suposto que non, pero hai profesionais moi bons e pódense traballar esas cousas tamén. O que pasa é que ao final é todo, os tempos mátannos en todos os niveis, pero tamén se podería traballar moi ben unha traducción con variantes de Ribeiro ou co que fixese falta, sabes? Non sempre é tan doado porque estamos co dos tempos.
Bueno, co cariño, non? Bueno, tamén, sí, pero eu que sei, eu creo que todo o mundo quere facer as cousas ben. Quere facer as cousas ben. Despois outra cousa é que se fagan ou non se fagan, pero creo que todos queremos facer as cousas ben. Pero evidentemente a Illa das Mentiras en galego. E aínda así fíxose o que se puido. O que se puido. Da maneira que se puido, que sabes que tampouco foi o ideal, ni moitísimo menos. Moito menos, non. Pero fíxose, todo o que sexan pasos para diante, eu creo que é bo. Agora, que iso non nos leve ao conformismo, Porque claro que son pasos para diante. Fariña foi unha gran serie, por suposto que foi unha gran serie, con moito traballo. Pero Fariña debía de ser en galego. 100%. Debía de ser en galego, Fariña. Para ser tamén fiéis á realidade. Que pasa? Que aquí, é o que falábamos antes, entran temas económicos. Entran temas que xa te escapan. Non, a min, eu recibín eloxios e críticas. Como se dependese de min. Como se dependese de min. Como se puxese os cartos. Entón, claro, moi ben. Efectivamente, claro que tiña que ser en galego. Eu son a primeira que digo, e oxalá fose en galego. Tamén vos digo unha cousa. Ao mellor non quedaba tan contenta do traballo, Ao mellor non quedaba tan contenta do traballo. Isto é unha crítica tamén aos actores e as actrices de Galicia. Sinto moitísimo, e sabes que teño moitísimo cariño e que todo é o traballo e tal. Pero hai para todo. Hai para todo. Entón, ás veces, eu agora acabo de vir dun proxecto e preguntaronme que estás contenta de que sexa en español? Sí. Con acento galego, Digo sí, porque eu sei que outro traballo non o daría feito. Que prefiro? Escoitar galego con 5 vogais ou escoitar español con acento galego? Ui... Pena me dá, Pena me dá. É rabia. Pero non me fagades escoller moitas veces. Entón, aquí hai un proceso. Estamos no de sempre. Se non o exixes, non o das. Se non o das, ninguén te vai exixir, porque xa todo o mundo non o dá. E aquí, claro, como sempre, está o poder e a política, non? Pero vou volver. Fariña. Fariña foi un traballo que se fixo con moito cariño, que se fixo querendo estar aí. Aquí está Natalia, que acaba de facer o traballo de fin de grau sobre o español e o castelán no audiovisual con Fariña. É dicir, aí se queredes mellor que ela, que eu ainda non o lin de todo, pero sí que lle botei, o sea, mellor que ela, non analizou ninguén, que eu quedei alucinada, todo o proceso que se fixo, porque aí fixose moito traballo, ainda que vos pareza que non, non é dicir, abriuse un E, pechouse un O. Aí... É iso que o audiovisual vai cos tempos que vai e hai que facer absolutamente, non sei que hai que facer aí para estar en todo momento, no momento, e no outro momento, e facer unhas acrobacias alucinantes porque os tempos son os que son. E eu aí fíxenas, E era cousa que tamén é certo que E nada que é curioso, non era como se fose importante no seu momento, que despois mirade vos o que deu de sí, no momento era como que eu tiña que buscar o meu sitio, non se me deu nem se me quitou, era como un descoñecemento, era querémolo facer así, pero como non sabemos como se fai, pois busca ti aí a vida. Entón eu de repente era, pois polo menos terei que ter o guión. Cousas tan básicas, non? E despois era, tamén é certo que despois no proceso ninguén me cuestionaba pero por que hai que... Pero por que esa perífrase... Pero se é igual. Que máis ten que diga voy a decirse lo que se lo voy a decir? Enténdese igual. Digo, sí, claro que se entende igual. Pero non é o mesmo voy a decírselo que se lo voy a decir. Non é o mesmo. Esa perífrase eu quero trasladalo do galego. E eu se escoito a unha persoa que en galego diga vou dicirlo e outra persoa que diga voulllo dicir,
Eu sei que cal desas persoas mamou galego ou non mamou. Quero dicir que foi un traballo para e cara ao galego, pero non está en galego. A diglosia claro que está aquí, pero deberíamos facer nos medios públicos, na televisión, no cine, porque non estivese. Ou polo menos que tivésemos de todo, pero xa que non fose esa diglosia que cada vez ben vemos que vai a máis ou a menos, porque xa o noso idioma está pasando uns momentos. Hai que ter cartos. Hai que ter cartos. Porque se tes cartos, perdes o medo. Eu penso que un produto para cine, unha produción ben feita en galego, pode chegar á China ou a onde faga falta, como chegan outras producións, pero, por favor, pero se estamos na era das plataformas, de todo, do universal, eu que máis quero que escoitar, se me describe unha realidade de Galicia, quero no idioma en galego, como se me describe de Irlanda, quero escoitar que esas persoas soan irlandesas. Hai poucos cartos da xente que o quere facer ben e despois hai moita xente que non o quere facer ben. O sea, que o están facendo para que o galego desapareza e perdernos como cultura. Hoxe teño unha mensaxe dunha rapaza que me escribiu polo Instagram, unha rapaza coa que traballei tanto en Asunta como agora neste proxecto. É unha rapaza canaria, vive en Madrid desde hai tempo, escríbeme: estoy viendo anime en la TVG 2. No quiero volver a ver anime nunca más en español. Claro. Pois mira, pois por algo será. Claro. Eu vexo o Señor dos Anillos dobrado ao galego co meu fillo en Amazon. Eu pídemo a él, Si, home, xa non fale. Por iso che digo que o da dobraxe e todo. Claro. Temos un sector de dobraxe tan bo aquí, tan bo en Galicia. Despois está a traducción, que eu teño que reivindicar o meu tamén, que eu son traductora máis que nada. Pódese facer ben, e ás veces é moito máis doado facelo ben. E que pena que haxa que pelexar desa maneira que destí. Por qué? O sea, comercial, se a mitad en galego. Mira, que xa os argumentos son tan penosos e tan patéticos, que pasa? Que o poder está na man de quen está, e así imos, e o poder quere que o galego desapareza. O sea, non nos imos enganar, o poder quere que o galego desapareza, están facendo de maravilla. Entón temos que resistir da maneira que poidamos resistir, e facelo da maneira que se poida. Eu recibo críticas como, claro, pero é que non está en galego, é que iso non é real. Digo, real é, por desgraza, real é. Porque a mí, cando me dicían de Fariña, pero quen fala así? Digo, mira, de verdade. Vindo a Noia, por exemplo. Eu poño sempre un exemplo. A miña filla tiña 3 anos, Lena tiña 3 anos, e fomos pasear un día, mira que Ounoia é onde quero acabar, que, por favor, que Ounoia é o sitio dos meus preferidos da vida, é onde quero ir eu e quedar ali. Non é unha crítica, pero é unha realidade. Por a Alameda de Noia, claro, por a Alameda un domingo, que iso xa tamén xa dá un pouquiño de idea, non? E iban 2 señoras falando, Elena preguntoume con 3 anos: mamá, están facendo de broma, verdad? Mirade a concepción que tiña, o sea, porque era galego falante e todo, entón escoitaba esa xente e di, non, é que iso non é real, bueno, non é real, cala que a boca que ainda o rebaixei moitas veces. Agora estive nun proxecto, estive na Guarda. É o proxecto que tamén, mira, pero é un proxecto, vos mirade, é un proxecto que o director que é de fora quería gravalo en galego. Claro, non teñen os preconceitos. Quería gravalo en galego, pero dixeronlle,
Non, ímolo facer desta maneira, como se fixeron os outros proxectos, porque, claro, dá resultado, e ímolo facer así a un mercado máis aberto e tal. Vale, ainda menos mal, que, bueno, que o queren facer así, e que queren que, polo menos, se pareza o que hai ali na realidade, porque anda que na Guarda ten unha maneira de falar tamén daquela maneira, o sea, o Baixo Miño tamén ten aí. Vale, pois mira, polo menos quixeron que efectivamente eu pasaba pola rúa porque estuve 2 meses ali vivindo e a xente falaba español, pero falaba con ese acento, claro, que se intentou transmitir á película e que está tamén unhas veces mellor, unhas veces peor, porque despois cando te pos non é tan... nada é tan cuadriculado, non podes, non? Sobre todo dependendo de onde sexa a xente. Que lle chamamos esta maneira de facer as cousas? Un mal menor? É que non sei como chamar, igual é un mal menor. Prefiro que sexa así, que de repente me estean falando en Fariña ou nesta propia película que vai ser, pois con acento de Valladolid ou de Sevilla. Non, para min está mellor que sexa así, que é o óptimo. Na miña opinión, non. Na miña opinión, non. E vivo disto, traballo niso, e cando me volvan chamar, volverei facer proxectos deste tipo. Polo menos no que na miña man estea, que se recoñeza galego por algunha parte. Eu creo que se recoñece galego por algunha parte, pero debíamos defender moitísimo máis o noso idioma. Temos un idioma cunhas variantes, temos un idioma cunha riqueza tan absoluta que non deberíamos limitalo nin no cine, nin na televisión, e sobre todo no día a día, que é onde se construen os idiomas, é onde se construe a cultura. Eu fago o que podo, na medida en que me deixan. A miña filla vai facer 20 anos e fala un galego de Mazaricos, ben bonito. Eu se me poño tamén, o que pasa é que despois estas cousas que me veñen así, despois acabo falando como falo, pero eu falo de Mazaricos, son de Mazaricos e ben orgullosa que estou, tamén vos lo digo, pero nada máis, nin nada menos. Así que miremos polo noso, que senón non vai mirar ninguén. E xa está, porque xa... Moitas gracias. Xa me pasei. Moitas grazas, Rosa. Escoitamos entón agora a Carmen Méndez. Carmen, que ten formación de enxeñeira química, ela é enxeñeira química e actriz, iso polo que está aquí, non polo outro. En cine ten participado en longametraxes como 3, Bad Investigate, Pelerinaxes, que é unha longa documental premiada no Festival de Cinema de Avance de Portugal. En televisión ten participado en moitas das producións da televisión galega das últimas épocas, como Pazo de Familia, polo que foi nomeada en 2 ocasións aos Mestre Mateo, en Serra Moura, Auga Seca, Saudade de ti, e tamén noutra produción xa non da televisión galega como Élite. Deixo-vos agora coa súa testemunha. Grazas. A ver, eu tamén vou dar a miña opinión na miña experiencia. Bueno, así como opinión xeral, estou moi de acordo co que estades dicindo, e que é certo que aínda hai moitas barreiras para facer os proxectos en galego. Esa é unha realidade. O sea, hai moitas barreiras, sobre todo, eu creo que a nivel económico, e sobre todo cando estamos falando dun proxecto como máis comercial, non? Aí parece que é imposible. O sea, o que pasou con Cuñados foi algo super chulo, non? Que vamos facer unha comedia para un público máis popular ou máis comercial e vamos a facer en galego. E iso está ben que pase porque vai rompendo, bueno, vamos dando pequenos pasiños e rompendo barreiras. O que pasou con O que arde tamén foi moi importante. Pero a min o que está pasando coa lingua, e de feito os últimos datos non son demoledores do uso da lingua en adolescentes, na infancia, en xeral, na poboación, o descenso do uso do galego. A min tócame moito, porque, como di Rosa, eu sí que eu fun educada en galego, mamei o galego dende nena, e a min gústame traballar en galego. Vou falar agora con respecto ás series da televisión de Galicia, que onde o normal é que as series para a televisión de Galicia sí sexan en galego, pero aí, con respecto a cando se empezaron a facer series, agora houbo un cambio moi forte, pero para mal.
clarísimamente o que comentaba Rosa de Mareas Vivas, non? Que se fixera unha serie que arrasou unha audiencia e que se fixera cunha variante dialectal concreta. Eso agora non pasa. Primeiro, xa non se fan tantas series. Antes producíanse 3-4 series para a Televisión de Galicia en galego, onde os actores e actrices en galegas tiñamos moito máis traballo, iso para empezar. Agora, a nivel de traballo, o sector de actores e actrices en galego está moi mal, porque para a Televisión de Galicia apenas hai producións. Agora estaba unha serie, Saudade de ti, gravada nunhas condicións cada vez máis precarias, e onde o idioma realmente dá exactamente igual. É que dicilo porque é así. Primeiro, agora xa, o de facer unha serie para a Televisión de Galicia cunha variante dialectal, creo que, non sei se tampouco se propuxo, pero creo que sería como máis difícil de conseguir que cando se conseguiu. Se fixase en galego se chegaría. Bueno, exacto. Que pasa? Que xa se fai en galego normativo, vale? E que pasa? Que é unha cosa que di Rosa e ten toda a razón, hai unha problemática tamén cos actores e as actrices que non se fala ben galego. Nin hai preocupación por falalo ben, porque hai moitos actores e actrices que non, da igual se xas galego falante ou non, porque pode ser galego falante ou non ser galego falante, pero se tes que traballar nun idioma, o normal é que te preocupes por aprendelo e por falalo ben, porque ao final nós tamén somos como a parte visible dunha produción. É importante que a xente que nos este escoitando, que escoite un galego bo, porque temos tamén que ter esa responsabilidade de falalo ben, non? Creo que é importante. E iso, bueno, Rosa supoño que o saberá máis porque polo seu traballo, pero creo que vai a peor. Creo que non a coidamos nin nos preocupamos de facelo ben. E a min dame pena tamén que non haxa eso, que non se reflexe tamén nas producións en galego todas as variantes dialectais que hai en Galicia, que se tiña que facer, sobre todo falo de series, non? Penso que en pelis é distinto, pero en series é como agora é, se para a Televisión de Galicia, en galego normativo. E se non é para a Televisión de Galicia, se é moi difícil conseguir que unha serie sexa en galego. Hai moitas máis barreiras aínda, o que pasou con Fariña, por exemplo, Rapa, que é unha pena, por exemplo, que Rapa non este en galego, tamén estando aquí, ou o caso Asunta, que está contando unha historia de Santiago de Compostela, non? Entón, a min como que me dá moita pena, pero penso que tamén se están facendo cousiñas e penso que é fundamental o apoio institucional, o apoio da GADIC ou o apoio da Televisión de Galicia, de que poña diñeiro, porque se a Televisión de Galicia puxera diñeiro para unha serie ou en galego, pois o mellor unha produtora pode ir con eso a unha plataforma e dicir que temos esta pasta e o mellor hai máis posibilidades de facela en galego, pero se non hai apoio institucional, eu creo que é moito máis difícil conseguir normalizar máis a lingua. En relación ao cine, sí que é verdade que o cine autoral sí que se está utilizando máis o galego, bueno, que pasou con O que arde. Encantoume, por exemplo, o caso das Neves, que está máis recente, a peli de Sonia Méndez, que, bueno, que fala unha variante dialectal de Lugo, que aparte eu son de Lugo, gustoume moito, escoitar o tú, e iso, dalle ademais moita máis realidade tamén as historias que se contan cando pasan nesos lugares, porque a xente, porque falamos así, non falamos o galego normativo. Eu digo tú, digo camín, digo vecín, digo pantalós. Entonces, eso enriquece tamén a historia, porque a fai máis auténtica e máis real. E despois tamén, a hora de construir un personaxe, pois a lingua tamén é moi importante. Non só en que idioma fale, senón como fale, que expresión se utiliza, que... Entón, eu penso que xa non teño nada máis que decir, pero que me dá moita pena a situación, porque eu vexo unha involución tanto na implicación e no respeto polo idioma, porque temos a sorte de ter un idioma que temos que coidar, que protexer, e a maneira é falalo, utilizalo e coidalo, e non hai esa conciencia. Eu non a vexo, eu vexo que cada vez hai menos. Produceme moita tristura, claro. E sobre todo a nivel de cine aínda se vai utilizando algo máis, pero a nivel de series creo que aínda hai que atreverse a desde aquí facer unha serie en galego, porque podemos facela, temos todos os medios a todos os niveis para chegar a todo o mundo en galego, pero hai que arriscar tamén. Claro,
pois a veces é difícil, non? Tomar riscos, pero bueno, creo que pouco a pouco se están dando pasos e que se vai acabar conseguindo. Pero bueno, aínda queda longo camiño, é a miña opinión. Moitas grazas, entón. Podo dicir unha cousa só? Sí, claro. Dicir unha cousa, porque igual me rouba Pepe, entón xa me vou adiantar. Xa me vou adiantar eu a unha cousa. Porque o dixen eu e ti tomáchelo, e aí está a realidade dos actores e das actrices, da profesionalidade, do que se lles exixe ou non lles exixe. Eu, de todas formas, con todo, porque son crítica, son moi crítica, pero son moi crítica no cara a cara tamén, non coa xente. Pero é certo que despois tamén encontro xente, despois non, encontro sempre xente que ás veces non son é triste, pero que non son conscientes das súas carencias, sabes? Que de repente lle di, no, é que mira, que ti, cuidado, porque non estás facendo e tal. Ninguén lle di nada porque ninguén lle exixe nada. Eu creo que se desde a base empezáramos aí, e onde ia, nós temos un proxecto que estamos aí en común nunha cousa que se vai facer na ESAD de Galicia a semana que ven, non? Na ESAD. O será o do casting? O do casting para o de Consanti. Vale, perdón, estaba despistado. En fin. Vale, vais a facer unha especie de experimento, porque non deixa de ser un experimento, con a directora de casting, e vou estar eu tamén. E o alumnado vai ser para o alumnado de cuarto, porque se valorou aí como empezar, e moita xente que non lle dá importancia ao idioma, e que empezan de primeiro e que se dan non sei que, vale, están no de cuarto, ao final quedouse que vai ser o de cuarto, e no momento en que souberon que vai haber alguén corrixíndolle o seu idioma, tiñan a opción de escoller as probas en español ou en galego. Pois polo que nos dixeron e polo que sabemos, o 100% escolleu en galego. Bueno. Que ben. Pode haber esperanza. Hai esperanza. Non, quero dicir que ás veces é dar a oportunidade, a veces non é tan difícil. É ir poñendo cousiñas polo camiño e tal. Para mí sí que foi unha alegría grata. Espero que ao final sí, pero polo que nos dixeron, o 100%, o saber que se iba tamén valorar, que non é fácil, porque de repente sabes que vai alguén tamén ir criticar, o que se me dá a mí moi ben, ir criticar. Como, pois que decidisen escollelo cando hai unha directora de casting como é Conchi, que tamén vai valorar de outra maneira, e diría, non, pois a min interesa mo mellor que me valoren, nada máis que pola interpretación e me igual o idioma, podería pasar. Pois parece ser que o 100% escolleu en galego. Caramba, está ben. Así que, claro, ves, non ias dicir que non te acordabas, pero era por sacalo. Pero era por sacalo dicir que, co que dixen tamén, de que os actores e as actrices, se desde abaixo lle dá a importancia. Sí, é que non se lle dá importancia de... O sea, quero dicir, se exixira, se houbera unha exigencia de non... Así non vale, o sea, ponte as pilas... Vais facer unha serie en galego, tens que falar en galego, verdade? Tens que saber falar en galego, sí. Vai facer unha serie en galego, vale a facer en inglés, saberás como se matan, buscar, que lles ensine, ou non sei que, ou non sei canto. Sí, pero aquí permítese todo, non hai correccións, de feito, hai en emisión... Bueno, en emisión falaste xa falaste de cousas que eu xa non quero nin nomear. E claro, despois aí eu tamén enchome de rabia e digo, pero a quen lle bota a culpa? Non lle vou botar a culpa a esa actriz nin ese actor que está ganando para vivir. Ao mellor sí que lle podo botar certa culpa de dicir, a ver... Creo que hai responsabilidade polas dúas partes. Eu penso que hai responsabilidade desde arriba, pero tamén nós temos responsabilidade. Pero iso pasa ao mellor en todos os traballos. Ti es albanel, se non che exixen poñer a dereita a parede, tamén a pos como che cadra, non? Despois xa veremos se a casa se derruba. Vale, xa está. Imos escoitar a Pepe un segundiño. Paula quería facer un apuntamento pequeno. Sí, só quería facer un engadido do de que hai esperanza de que as leis sí que axudan moito, porque o cambio que houve agora no audiovisual, de que as plataformas e os canais teñen que invertir en películas noutras linguas, e iso eu, por exemplo, notei moitísimo nas reunións, o sea, a receptividade que atopas en Movistar, por exemplo, en televisión española,
en Telecinco, o sea, de repente Telecinco interesada por películas que teñan galego, Antena 3, e iso estáse notando moitísimo. Pois Televisión Española, xa é unha morcilla mínima, non está cumprindo nin o mínimo que lle exixe a lei. Nin o mínimo que lle exixe a lei. E a engádega das plataformas dentro da nova lei de audiovisual foi despois de que estivese consensuado todo o texto con todas as forzas políticas. Foi exclusivamente grazas á presión que fixemos. Non, moito propio, non o van facer. No, evidentemente. Pero refírome que ao Pero final agora, hai como que non lles estar queda petando outra... constantemente. E aínda así foi unha moi pequena porcentaxe a respecto do que propuñamos desde a mesa que estivemos facendo o documento base xunto con outras asociacións de defensa das linguas minoritarias do Estado español. Entón, aínda así, xa se están vendo os froitos con esta pequeno para min é maravilloso logro. que a persoa, a máxima responsable de ficción de Antena 3 me chame e me diga, Paula, que proxectos se está movendo en Galicia? Digo, Dios. Claro. O sea, que esta maravilla de chamada, claro. O sea, que esas cousas nótanse moitísimo. Sí. Escoitamos entón agora a Pepe, logo xa propoñemos temas así para facermos o debate. Pepe Coira, licenciado en Xeografía e Historia pola Universidade de Santiago de Compostela, diplomado en Historia e Estética da Cinematografía pola Universidade de Valladolid. Foi crítico cinematográfico no xornal de Santiago El Correo Gallego, do que tamén foi redactor. Traballou para a Consellería de Cultura, sendo director do CEGAI, do Centro Galego de Artes da Imaxe, entre o ano 1991 e o 98, ocupándose fundamentalmente da promoción, difusión e recuperación do audiovisual galego. Tamén exerceu a docencia na Escola de Imaxe e Son, na Facultade de Ciencias Sociais de Comunicación de Pontevedra, así como no mestrado de Produción e Xestión Audiovisual da Universidade da Coruña. Como guionista, colaborou no programa Extramuros da Televisión Galega e Luces de Cidade. Foi director de desenvolvemento e despois o director da compañía Voz Audiovisual, onde traballou como produtor executivo e editor de guión de series televisivas de ficción como a xa mencionada Mareas Vivas ou Terra de Miranda, Miña sogra máis eu ou As leis de Cela Bella. Participou tamén no documental Vida nas Mareas e o mundo de Cela Bella, así como na longametraxe de Bares. En 2006 comeza a traballar no Grupo Filmas como xefe de desenvolvemento e como produtor executivo de Filmas Televisión. A marxe do seu traballo neste eido, tamén ten produción na mundo editorial, socio fundador da editorial Tristram, e entre as súas publicacións podemos salientar Antonio Román, director de cine, que ten unha segunda edición en castelán, Antonio Román, un cineasta de posguerra, que recibiu o premio Mellor Libro Universitario Español no ano 2004. E ten participado en obras colectivas como a Historia do Cine en Galicia, coordinada por José Luis Castro de Paz, e no Dicionario del Cine Español, que foi coordinado por José Luis Borau no ano 98, así como o Dicionario do Cine en Galicia, que este xa si foi coordinado por el mesmo. No ano 2023, xunto cos seus irmáns Carlos e Jorge, recibiu unha homenaxe en Vilalba e pasaron a ter os tres un monólito adicado no Paseo dos Soños, no hectómetro 17, se non me transmito. Non sei exactamente en que. Escoitamos agora a tua experiencia. Vale, pois, nada, moitas gracias. Bueno, pecho o primeiro, sí. Eu iba a decir, claro, hai obviamente cousas que son palabras maiores, non? Eu creo que son palabras maiores falar dun idioma que o seu uso está en retroceso e está seriamente ameazado o seu futuro. Son palabras maiores como exerce a súa responsabilidade o poder político para intentar solucionar isto e os medios públicos. Son palabras maiores os medos, as experiencias, as reservas, as prudencias que poden ter os mercados que miran para os idiomas e según que cousas lle teñen medo. Estas palabras maiores, nesas palabras maiores nos movemos todos. Ese mundo define o espacio no que traballamos. Eu quería falar agora desde unha perspectiva moito máis cativa que a do guionista. E claro, como guionista está o tema do idioma. E entendo que falamos sobre todo do idioma que empregan os personaxes dos guións que escribes. Ou os idiomas que empregan.
E eu entendo que ese é un atributo da obra que estás escribindo. Un atributo moi importante, pero un atributo como hai outros tamén importantes. Os guionistas escribimos diálogos, pero tamén definimos accións, definimos universos, definimos todas esas cousas. Entón, a hora de traballar esa parte, que é o idioma que falan os personaxes, xa non o idioma no que están escritas as acotacións, senón o idioma no que falan as personaxes, eu creo que é difícil, a min resultame difícil xeralizar. Eu creo que hai unha gran diversidade de traballos. Creo que moitas obras son moi distintas entre sí. Segundo, as propias características, as propias circunstancias en que do que queres ou podes facer, ese querer e poder do que falaba ao principio, pero tamén de en que grao de naturalismo te moves. A ficción non ten por que ser, e de feito adoita non ser naturalista. Adoita non ser. Adoitamos movernos en convencións. A convención da ficción. Eu estudei nos franciscanos. Este dato non estaba, e mira que era exhaustivo. Eu estudei nos franciscanos. Había un profesor que a min me fascinaba, porque era sacerdote tamén. Había frades que eran sacerdotes, e este, cando misaba, cambiáballe a voz. E non era postureo, creo, sino que puñase en modo sacerdote al misar. Eu moitas veces teño a sensación de que facemos nós tamén eso, moitas veces na ficción, e de que cando paras o ensayo, paras a proba, paras a rodaxe, pasamos a falar normal, non? Quer decir, creo que habitualmente traballamos en convencións. E cando é así, todo isto que falábamos antes das palabras maiores afecta moitísimo. Quer decir, falamos antes de Rapa. Cando pensamos Rapa, había unha cousa que a min parecía divertido pensar que a filla de Maite fose neofalante, que na casa non falaban galego, pero ela era neofalante. Facíame gracia pensar en que entre os políticos da primeira, isto falo da primeira temporada, habería aqueles que facían un uso ceremonial do galego, falaban en galego cando estaban diante de público e logo se volvían ao castelán para falar normalmente, e os outros que non, etcétera, etcétera. Me parecía que podía ser moi divertido. Me parece que vivimos nun contexto interesantísimo, que é un tesouro desde un punto de vista dramático, desde un punto de vista narrativo. E é un tesouro que moi rara vez vamos poder utilizar. Quer dizer, por exemplo, eu coincídeme nos últimos anos traballar moito en equipos en que eu de repente me encontro con alguén con quen falo en galego, con alguén con quen falo en castelán, e que estamos en triángulo, estamos continuamente cambiando, e me parece tan divertido. Encantaríame ver eso un día na pantalla. E eu non sei se o veremos. Eu quería decir, entón, e o mesmo me pasaba, por exemplo, cando fixemos, eu xa non digo, por exemplo, As Leis de Cela Bella, que é unha serie a que lle teño especial agarimo, e onde sería moi lóxico ver, ás veces, que sei, lembro que escribíramos un episodio en que viña Franco a Cela Bella, non? Viña o Xeneral Franco, era o Xeneral africano, bueno, sei que sei, ou viña un inglés, un folclorista americano cun fonógrafo de Edison grabando cousas, bueno, facíamos este tipo de cousas, pero claro, toda esa riqueza que podría haber de idiomas non a facíamos porque, obviamente, instalábamos nos galego e estábamos nesa convención, e perfecto, non? Entón, bueno, era isto. Simplemente, quizá a única ocasión ou a ocasión na que máis cerca eu teña estado escribindo do naturalismo é no que mencionou Ara, en Hierro, cando fixemos Hierro. E aí houve unha pelexa,
porque era o de, ostras, e aí un pouco, volvendo das palabras maiores, estamos, España é un país moi raro por moitas cousas, pero entre as súas rarezas estaba que na súa ficción estaba optar, habitualmente a ficción televisiva falo, e ata aí, que sei, 7, 8, 9 anos, era que as cousas ocurrían na cidade, nunha cidade, e falaban nun idioma absolutamente neutro parecido ao do telediario das tres, non? E só a efectos cómicos alguén podía ter un acento de algún sitio, pero senón a xente non o tiña, non? Ou ver esa pelexa e ou ver a decir, aí puidéramos xogar, e digo isto e ollo, ás veces intentas poder xogar, por exemplo, en Rapa, por exemplo, claro, a decisión que nos tomamos en Rapa foi tirar por unha convención que foi, vale, todo en castelán, porque as alternativas que víamos ningunha nos gustaba. Quen deles e en que oportunidades falaba galego ou deixaba de facer? E parecíanos que, dado que a serie no resto ten un ton que aspiraba a ser naturalista, decíamos, ollo, que non esteamos vendendo esta convención como naturalista, cando non é en absoluto. Non sei se me expliquei ben. O único que nos intentamos facer con iso foi, obviamente, ir buscando que os personaxes galegos os fixese xente capaz de falar como falamos aquí, e que a sintaxe que utilizasen uns e outros fose diferente conforme a súa orixe, un pouco, non tan elaborado, pero un pouco na liña do que ti falabas antes da Illa das Mentiras. E isto é o que se me ocurre decir, non se me ocurre nada máis. Bendido está. Nada menos. Nada menos. Moitas grazas, entón, a Pepe e a todas polas vosas testemunhas. Se vos parece, ao fío do que foron comentando, vou formular así unha serie de cuestións para que poidamos abrir un debate. Cando queira alguén de vos tamén podedes ir apuntando. No ano 22, participei representando a mesa nun foro de ELEN, que é o organismo europeo que nos reúne as linguas minorizadas de Europa, onde estamos representados 125 linguas europeas, que non son as maioritarias. Participei en Cardiff, en Gales. Alí presentáronnos naquel momento o goberno galés un plan que estaban elaborando naquel momento e que viñan de comezar a 30 anos vista, atención, un plan a 30 anos vista de recuperación e implementación do galés. O galés é unha lingua que está, algo pior que a nosa, nos imos galopadamente cara ao galés, pero está nuns números moito máis alarmantes que o noso. Pero o primeiro que chama a atención, unha lingua completamente inintelixible para calquera angloparlante, completa e absolutamente, pero cando poso pé en Gales están todos os letreiros prioritariamente en galés, logo abaixo en inglés e en cursiva, que é o que pasa aquí ao contrario, cando pasa está xusto ao contrario. Toda a documentación oficial está en galés, logo se tamén a queres tamén xa proporcionan en inglés, e este plan xurdiu non pola necesidade de recuperar a lingua en Gales, senón pola necesidade de recuperar a poboación nova en Gales e o emprego xuvenil en Gales. Porque foi decatouse o goberno galés que era unha das maneiras que tiñan de fixar a poboación nova, implementar o traballo en galés, porque só os galeses podían facer iso. Entón, claro, a vontade política. Todas falastes, creo que en algún momento chegastes a mencionar esta cuestión ou chegar a esta conclusión de que o que temos agora é un problema político. Se estamos con estes datos alarmantes a respecto do uso do galego que se evidenciaron estes días atrás, que non supuxeron sorpresa ningún para nós, só que o vimos por escrito, posto por escrito, nada máis. Pero se estamos con estes datos, evidentemente, é porque temos un problema de vontade política. Ninguén se vai meter na miña casa a saber o que falo eu ou o que fala cada un de vós. Pero sí que hai alguén que tenga responsabilidade e así, ademais, ten unha obrigación por lei
de vixiar que a nosa lingua non esmoreza no ámbito público e de promocionar a lingua no noso ámbito público. E o noso ámbito público e relacional é o ámbito audiovisual. Entón, o que vos quería trasladar agora é a seguinte cuestión. Que pensades vos cal sería a medida de urxencia que tería que encetar o goberno galego a partir de agora para comezar a recuperar o sector audiovisual? Tería que implementar unha nova política de subvencións, por exemplo, ou tería que haber outra nova vía? Xa non imos falar agora da promoción da lingua, porque eso xa é para outro debate moito máis pausado. Ímonos entrar agora no que vos toca a cada unha de vos. A vía das subvencións, por exemplo, sería unha boa vía, ou pensades que tería que haber outro tipo de axudas ou outro tipo de directrices cara ao mundo audiovisual? A ver, eu voy a decir moi rápido. Mencionou eu creo que foi Carmen antes, que houve un momento en que 4 prime times da semana de TVG estaban ocupados por ficción en galego. Simplemente que recuperen eso. Simplemente que pensasen en que esa plataforma que se chama Galega que non deixe de nutrirse de máis e máis ficción e oxalá ficcións de moitas clases, porque, claro, nunca se repetirá, Mareas. O mundo transformouse, non é posible que 55% da audiencia vexa. Pero e que xa, digo porque nun momento dado apelouse a que baixaran moito de audiencia as series. Non importa nada a audiencia das series hoxe en día. O que importa é que crees un stock de ficción que xa non será na misión primeira que faga, sino na longa vida que poida ter logo fora, e ninguén máis que TVG vai producir ficción en galego. Claro. Eso que teóricamente é un problema é o teu principal atributo. É iso que te distingue no mundo. Que produzan máis. É mellor. Me parece. Con respecto a iso, quero dicir que produzan máis e tamén que confíen en que esa serie que producen en galego se lle dedican un presuposto e se lle dedican diñeiro, despois tamén se pode ir a plataformas, é dicir, non significa que porque unha serie se faga para a Televisión de Galicia despois non poda verse en Netflix. Bueno, xa pasou, non? Co Sabor das Margaridas e tal, pero quero dicir que se poden facer series eso, o sea, se hai máis diñeiro, a serie vai ter máis calidade, porque se vai poder gravar en máis tempo, se vai poder rodar mellor. Entón, para ser máis competitivos, pois hai que invertir máis diñeiro en facer ficción e despois non quedarse aquí, non expandir. E despois outra cousa que saiu pola mañá e que me parece super importante tamén, a falta de contidos que hai agora para nenos en galego. Antes... Pero que tanto, perdón, un segundinho, tanto que dicía Pepe como que diste agora, o Parlamento Galego aprobou unha iniciativa na que estaban obrigados a aumentar a produción en galego e a facer unha canle exclusiva de produción en galego para o público infantil e juvenil. Iso están obrigados por lei, xa non imos falar da promoción lingüística. Entón, a lei existe, os instrumentos legais están todos aí. É unha obriga do noso goberno promocionar e normalizar o uso da nosa lingua. Claro que non se cumpre a lei, claro. Non existe, entón, claro, creo que os datos que saíron, non, de sobre todo os nenos, agora os nenos van á escola e aínda que en teoría, non, hai 50% galego e castelán, aínda que na casa se lles fale galego, os nenos veñen da escola falando castelán. Eso é un problema. E despois eu estes días estiven en Lugo cunha amiga que ten neno pequeno, e entón falanlle galego na casa, pero os debuxos estos vendo en castelán, porque non hai debuxos en galego para o neno. E eu dixenlle, no, pero hai algún. Entón puxo algún dos que hai en galego, e claro, o neno era como, non me gustan, claro, porque gustalle pois outros que non hai, nin están dobrados, porque aínda que non estén en galego, fun a Radio Televisión Española, a Radio Televisión Play, busquei debuxos que lle gustaban, digo, a ver se están dobrados ao galego. Non había ningún dobrado galego. Entón, o neno que lle están falando na casa en galego e que aínda non vai á escola, o sea, está a punto de ir á escola, pero aínda non vai, está falando en castelán, porque está vendo os debuxos en castelán. E a nai está falando en galego e o neno di frases en castelán. Eu, pois, choro. Que un pouco na mesma liña que din eles, eu creo que os instrumentos xa os hai. O que hai é que usalos mellor. E tes que ter interese por usalos ben. E xa estamos nun punto no que, a ver, a maioría dos profesionais audiovisual que curramos en Galicia saímos da TVG, e saímos de producións de TVG. Nalgún momento iso parouse.
Donde se forma a xente nova? Donde se forman os guionistas novos? A ver, eu nas primeiras series nas que traballei, non? E dicía, a ver, tiñamos como 15 días para presentar unha primeira versión de guión. Falabas co editor, dicíache o que estaba ben, o que estaba mal, o que había que reforzar, dábache outra semana para presentar a segunda versión. Volvías a ter unha reunión e presentabas unha terceira versión. Tiñas un mes para escribir un capítulo. Iso hai moito tempo que quedou atrás, pero o que digo a importancia disto é que había un proceso de aprendizaxe para os que entrábamos. Que un proceso de aprendizaxe que un guionista fais escribindo, sí, iso dincho desde o primeiro día, pero fais escribindo, pero tens que ter alguén que che diga vas polo bo camiño ou non, ou isto é importante reforzar aquí, ou cales son os mecanismos que funcionan ou cales non. A ver, hai todo un proceso de aprendizaxe e de sementar que iso acabou. E se ligamos, e vai todo un pouco ligado, porque se ligamos o éxito dunha produción directamente á audiencia, iso non sempre sae ben. Sobre todo cando xa perdeches moitísima audiencia. De repente sacas unha serie que está de puta madre, que un novo, que vai para xente nova, non te vai ver nadie porque a xente nova xa perdeches. Entón, que un traballo de pico e pala, e hoxe ademais hai outras, non é solo a pantalla, non é só a emisión que poida ter a TVG, logo hai plataformas e tes outras múltiples escaparates donde poñer iso. Claro, a ver, é que as ferramentas están. Eu creo que falta intención, interés e un pouco de preocupación e poñer xente que a ver, isto tampouco quero que se entenda como unha acusación directa a alguén en concreto, pero xente que teña interese que lle deixes traballar. Porque, ao mellor, tes xente que sabe nos postos, pero non poden traballar. O sea, pois, é un pouco... Eu a vontade política pídolle iso. O sea, pon xente que saiba, que queira e que poida. Non sei se algunha de vos quere engadir algo. Pero seguro que podería falar máis Milo, pero eu creo que, por exemplo, no tema do cine, as salas son moi importantes. Como en todo, hai moitas fases, pero as salas que son ao final o último eslabón que te une co espectador son importantes, porque ás veces as películas en galego, bueno, ás veces non, eu creo que as películas en galego en Galicia funcionan increíblemente, e de feito, eu creo que incluso pode lanzarte a túa peli que despois vaya para o resto do territorio, pero as salas móvense por intereses de grandes majors, contas que non temos nada que facer e que incluso te sacan, e a min pasoume sempre, porque te sacan porque entra outra. O sea, isto xa non vai de quen vai ben ou vai mal. Contra iso hai que contrapoñer algo, como fai Francia, que sempre se fala de Francia. Entón, hai que ter un certo proteccionismo e eu creo que aí é importantísimo traballar coas salas, importantísimo. Despois, claro, eu teño un neno de 13 anos e, bueno, por outros factores tamén, bueno, pois está... non é galego falante, pero non é castelán falante todo o tempo, ni moitísimo menos, non? E a min axudame moitísimo Son Goku. Claro, hombre, pero vamos, absolutamente, o seu personaxe preferido no mundo mundial. Entón, bueno, pois fumo apañando, buscando en YouTube, poñendo desde aquí e dala, e entón, o que fixo Son Goku polo galego non está pagado. O sea, o que pasa é que xa chega un momento que non podemos estar vivindo toda a vida de Son Goku. Claro, en algún momento pase de Ou moda. Shin-chan. Bueno, Shin-chan, efectivamente. Ou Dallas, no seu momento. Claro, sei que estas bebedas suelen. Claro. Cando falabades antes do extrañamento dunha sudamericana falando en español, e cando JR non vos lembrades? Bueno, e esas traduccións, e ese dobra, é que claro, esas traduccións que son fantásticas, que son boísimas, son casi de guionista. Sí, son. Eso é increíble. Engades ti algo, Rosa, ou... É que a min gustaríame falar de que dirías ti de vontade, o sea, da vontade, non da vontade política, eu que vexo unha falta de vontade absoluta. Entón, aí eu creo que aí está o problema. Efectivamente, hai que darlle produtos a esas audiencias, sí ou non, non sei, tampouco non pasa nada. Non. Pero ten que haber tamén de todo, ten que haber tamén calidade, porque eu tamén necesito podela ver eu. Porque non vale tamén
facer moito de todo hai que facelo ben tamén, ou intentar facelo ben, e ten que haber de todo, porque eu tamén a quero poder ver, é que non teña dor de estómago, sabes, escoitar tamén, entendes? Efectivamente, que, claro, é que, pero xa non é porque diste, claro, porque ti estás escoitando cousas que non escoita ninguén e ninguén se dá conta. É que esa mentira, estou desa teoría de toda a vida, por suposto que sí, porque me dedico a isto. Miña nai dáse de conta das mesmas, o que pasa é que non sabe por qué. Claro. Eu podo analizar, sabes? Eu podo escoitar e dicir, mira, é que eu isto teño que cambiar porque me dá dor escoitar isto, non? E diste, claro, porque ti que te pos moi exquisita. Pero é que me pasa a miña nai, cambia e ela non sabe por qué. Ten que haber de todo, pode haber todo. E despois, eu non tiña televisión galega, quero dicir, sabes, é que agora os mundos cambiaron, entón hai que dar moita produción non só na TVG, en plataformas, é dicir, efectivamente, que apareza en todos os lados, porque agora é outra maneira. Eu, por exemplo, non había galega de pequena, na escola falabanme español, pero nunca deixei de falar galego. Sabes, quero dicir, non necesitaba andar buscando, porque eu vía os debuxos en español porque non tiña outros, para ver tampouco. Que pasa? Que todo o que me rodeaba e todo era moi diferente, entón aí o ámbito é o que falta, e agora vivimos na era que vivimos. Entón, hai que dar contidos na TVG que estean ben, pero despois, anda que non hai agora plataformas onde dar. Entón, aí, claro, estamos no de sempre. Entran os cartos, entra a gana de, entra o que che deixen facer, tamén querer e poder, do que falamos. Pero tan difícil non pode ser porque se fai noutros idiomas. Claro. Vale. Eu, de todos modos, o que decía antes, o de facer de todo, era porque eu confío moito na estadística. É dicir, eu non sei como se fai algo ben. Quer dicir, non sei como faz unha serie que funcione. Non teño nin idea. Eu no que confío en que, se se fan moitas, home, algunha funcionará. Claro, exacto. Pois, si, eso me refiro tamén. E tamén digo, perdón, o de que haxa diversidade. Pero partindo dunha base mínima tamén che digo, claro, Pepe. pero poñoche un exemplo de series que lingüísticamente falando, estivemos. Que distinto é As leis de Cerabella de Lucy. Lucy era unha serie como feita como desde moi baixo orzamento, unha serie feita como moi directa, a outra unha serie moi elaborada, moi non sei, e son como están en convencións diferentes. Totalmente. E polo tanto, incluso seguro que no aspecto idiomático tamén son diferentes, son apostas distintas. Algo que me refiro é algo de que oxalá houvese, porque eu incluso creo que xa é un problema de confianza, de que quen ten a responsabilidade confíe realmente nas capacidades que temos, que eu creo que hai unha desconfianza. Digamos, e repartir xogo, e facer moito, e facer cousas para un cativo de 4 anos e para un cativo de 13, para un tipo de 17, para esta señora que se deita cando Paco Lodeiro acaba e ela marcha para a cama. Por suposto. E preocuparse por ter contidos para todo o mundo. Porque resulta que o pagamos todos. Curiosamente, somos todos os copropietarios dese medio. Estaría ben. Entón, é só que me refiro, é cousas que poidan estar como super elaboradas e cousas moi improvisadas. Pero non pero a calidade, xa non falamos da audiencia, pero quero dicir, para que unha cousa non resta para outra nin nada. Absolutamente. Sabes, todo sumar, non se trata agora de facer unha serie que aí todos sexan académicos, a ver se me entendes. Quero dicir, non, claro que non, pero que non está aí para nada. Para nada. Eu voto aquí de menos alguén como novo, porque eu creo que están pasando cousas super interesantes entre a xente nova, o mundo redes están legitimándose, eles se legitiman máis que a ninguén, reivindican usos super heteroxéneos e interesantes do galego. Eu creo que aí está xurdindo unha cousa... Pero que aí hai unha canteira moi que habría que aproveitar. É alucinante, é fresquísimo. E aí podese naturalizar, que é o que falabas ti tamén antes. Pero que eu estou a favor totalmente. E de falar mal tamén. Pero sempre digo unha cousa. Para falar mal tamén hai que saber.
Incluso falar mal hai que saber falar mal, No, non é eu- todo vale, sabes? Sí. Eu que quería decir que esa diversidade que sería importante, non, que estivera presente na tele, e tamén outra cousa que sería importantísima é que o baremo para que algo siga ou non sexa audiencia nunha televisión pública, non? Porque hai uns obxectivos de fomentar, de divulgar, non de chegar a todo o mundo, que non se pode basar en que algo non teña moita audiencia para deixar de emitilo, porque o mellor co tempo tamén estás educando as persoas e o mellor dentro de un ano, pois sí que ten audiencia, porque tes que fomentar e porque tes que divulgar non? E viceversa, chegar, e porque viceversa. non? É porque tamén os teus obxectivos non é Que pasa que claro, xa facer un 20 de xer, non? Claro. Tes outros obxectivos. Claro, eu creo que ese é un problema da depauperación dos servizos públicos. Non considerar, por exemplo, este do que estamos falando da Radio Televisión Galega un servizo público no que non tes que ter, como no ensino ou como na sanidade, unha rendibilidade inmediata do produto porque non estás buscando esa rendibilidade. Agora, o principal motivo de existencia da Televisión Galega foi a de ofertar contido en galego para a poboación galega. Bueno, pois iso hoxe non se está cumprindo. É imposible ver 2 horas seguidas, xa non digo 24, de galego na televisión en Galiza. Entón, claro, ese... Creo que había alguén que quería comentar, sí. Hola, non sei, me escoitas? Bueno, quería comentar unha cuestión, xa que está salindo tanto Mareas Vivas. A miña carreira profesional comezou tamén en Mareas Vivas. E quería centrar unha pregunta, un pouco para centrar a pregunta no momento da rodaxe. Eu cando empecé non tiña nin idea do que era, sabía teóricamente o que era unha rodaxe, pero cheguei ali e había moitas decisións que tomar instantáneas, decisións que recaían pois, na figura de dirección. E esas decisións eran, claro, gravábase unha toma e o de iluminación decía que non estaba ben iluminado, entón había que repetir. O de son decía que, bueno, que se lle metera un sonido dun camión que estaba por aí atrás, entón que non quedara exactamente ben, e Rosa chegaba e decía, no, pero é que esta palabra non está bendita. Entón, había moitas veces que se repetía, a miña sensación era que había moitas veces que se repetía por cuestións do idioma, de que non estaba ben expresado, ou bendito. E quería saber, na vosa experiencia, se iso sucede agora, se nesas decisións que hai que tomar en canto a son, iluminación, cuestións de dirección, ou mellor, de interpretación, se a cuestión idiomática ten esa forza que ao mellor hai uns anos e que tiña. Ou como tratades a cuestión idiomática a hora da rodaxe e da importancia que ten a hora de decir que unha toma é boa ou é mala. Eu podo che contar a experiencia da serie, da última serie. Non se repite unha toma. Bueno, xa é difícil, non sei en cine, porque ao mellor esta serie tamén gravábamos moi rápido, pero se hai algunha cousa técnica, se o de son di que non vale, repítese seguro. Se por iluminación tamén tal, repítese seguro. Por interpretación, depende como se vaya de tempo, pero se máis ou menos dixeche esa frase, vale? Por o idioma non se repite, primeiro porque xa había veces que non había nin lingüista e ningún dos dous directores controlaba ben o idioma. Entón, bueno, o sea, quero dicir que non está nin ben correcto o galego nesa serie. O sea, que non. Agora mesmo eu penso que non se está ao nivel do que se estaba nese aspecto, pero dentro da miña experiencia, o mellor... Eu non teño así últimamente moita experiencia, teño nesta outra maneira de facer, non? Que é español-galego, galego-español. Claro. Non é o mesmo, o sea, non. Iso cambiou. Eu, de feito, teño un amigo que é actor que me di é que antes a lingüistas mandabades, agora non. E digo, vale, non sei. Claro, en galego hai moito que non traballo, e estas últimas experiencias sí que é certo que se ten en conta. Que pasa? Que tamén é certo que é outros tempos, sabes? Que non é para galega, que é outros tempos, tanto Fariña como a Xunta, como a película agora que é para cine,
son outros tempos. Entón, como se repite tantas veces, eu xa non fai falta que se repita por lingua, porque como se repiten 5 ou 6 veces, eu xa vou 5 ou 6 veces dicirlle á persoa, cuidado que aquí está lo dicindo mal, cuidado que aquí está lo dicindo mal. Se a sexta non o vai facer, tampouco eu vou facer repetir, porque se non dixaches ben 6 veces non o vas dicir por ciencia infusa a sétima. Entón, claro, eu non son moito de... non podo opinar moito, porque non me vexo nunha serie da Galega, bueno, claro, estou falando dunha serie para a televisión de Galicia, de baixo, eu non me vexo, pero se me vise, e que se grava moi rápido, eu estou falando desa experiencia, e nese caso non. Eu creo que o que faría, en caso de que houvese lingüista, sería aproveitar cando ten que repetir o de son e cando ten que repetir o de iluminación. Entón, iría eu e aproveitaría. Xa, pero aquí a pregunta igual tamén é ata onde rebaixas o nivel de exixencia, non? Porque iso é, no fondo, ata onde exixes. Pero sabes que se rebaixan todo. No, é que non hai exixencia ninguna. Sí, pero por que, se o de sonido di, é que non se entende, vale, e se o di, non, porque yo van devolver da Galega, pero que non se vai entender. Hai veces que non hai ninguén que di está maldito, que iso xa é outro problema. Porque o lingüista non está sempre. Pois aí igual tamén volvemos a donde pos o nivel de exixencia. E donde pos alguén que poida garantir ese nivel de exixencia. Porque tampouco entendo que... Ti imagínate que nunha produción en castelán hai un actor que mete un laísmo que non é de personaxe. Pois o lógico será dicirlle non podemos soltar un laísmo. Vamos para atrás e repetimos. Pois co galego igual. Pero se están vendo as cousas e ti non sabes. Bueno, xa están vendo tamén. Claro, pero non está, desgraciadamente non está pasando eso. Que xa non é... Non está pasando. Pero eu tamén penso, estamos no de sempre, ao nivel da exigencia, efectivamente. Ao mellor chega alguén que o escoita, onde o ten que escoitar, onde chega, se non o escoitas, ti dis, pero que aquí non se escoita, non se di, entón, isto hai no que tal. Pero se o teu nivel de exigencia do idioma tampouco existe, non che van volver para atrás. Como non che volven para atrás, e tampouco te vas preocupar en fazer. A ver, sabemos que é o que está pasando. Entón, é vereu de sempre. Como falábamos antes persoalmente, de actores e de actrices. Para que vou ter 7 vogais se me vale, se levo traballando 3 anos e medio con 5? Claro. Aí xa tamén cada un, sabes? É cada unha. Pero pasan, eses casos pasan. A que máis dá, entendes? Eu, cada vez que alguén me di así, pero é que se entende, digo, pero entenderánlo ti. É dicir, a ver, que non é un capricho, que é que estou indo ao máis básico de todo, a 7 vogais, que quero dicir que isto é o máis básico de todo. E digo, pero mira, que en galego hai 7. Pero logo non se entende. Mira, facemos a prova moi fácil. Vouche poñer un texto en español, pero non podes pronunciar nin o é, nin o i. Tens que me falar coas outras, non me podes pronunciar nin o é nin o i. Ti dime todo, e xa che vou dicir eu se te entendo ou non. Ou dillo a calquera. A ver, é diferente. Digo, non. É diferente para ti na tua cabeza, porque tampouco nunca tal, pero que non é diferente, é exactamente o mesmo. Pero, se xa partimos da base de ben se entende, ou como digo eu, a lei do bueno carallo bueno, pois xa está. Non me deixes falar máis, porque... Hai un problema, pero tamén pasa cando ves cousas na televisión de Galicia, non? Xa non son a ficción, nos programas... Non entremos aí, Carmen, por Dios. Vale, pois non vamos a entrar. Quero decir que non se o coida eu facendo amigos sempre. O sea, dá igual como cheguen a ficción, porque xa nos programas... Bueno, agora xa hai comentaristas en castelán, con toda naturalidade. O sea, sí, con moita naturalidade. Quero dicir... Non hai unha conciencia, entón non, iso tamén Natalia, influe. Non hai, verdade, non hai. Non hai, non? Ti non fixaches unha pregunta outro día a respecto diso. Perdón, é que me meta, pero é que fixo outro día unha pregunta. Prácticamente me viñeron dicindo que eu tiña esquizo castelán ou algo así, porque escoitaba castelán onde non o había. Que todo era 100% en galego, en todas as canles, en todos os formatos, en todo de todo. E, bueno, pois así quedou moi contentos todos. Eu a primeira. Moi ben. Claro, se xa defendemos o indefendible dentro de... Non, iso é mentira pura, non é outra cousa, xa non é... pero é que, en fin... Pois xustamente disto era do que quería falar agora. Queredes comentar algo máis deste tema?
podemos poñer nome a apelidos porque todos e todas estamos pensando no mesmo. O Land Rover. É mellor non entrar aí. Claro. Antes falábamos da diversidade, de que estaba ben que houvese todo tipo de produtos. Efectivamente, estamos nunha televisión pública, ten que haber todo tipo de contidos dirixido a todo tipo de público. Perfecto. O Land Rover é un programa de entretemento. Vos imaginades vos o que tería ser, o que será, o que sería ver na televisión española un programa no que non puideses ni sequera seguir o fío porque non entendes nada, non entendes no que che están falando, como se estivesen falando sen vogais, que é un exemplo magnífico. Pero non só iso, senón que ademais o que está facendo é ridiculizar ao propio público ao que está dirixido ese programa, coa lingua que está empregando. É como se fose un artefacto, pensando ben, feito exclusivamente para acabar coa xente que está vendo ese programa, para ridiculizar o potencial que ten o público, o potencial que ten a televisión, que é o público que está dirixido, que é o público que vive en Galicia, evidentemente poden ver desde moitos outros lugares, pero está pensado para nós, e pensando mal, é que ninguén está ao mando de nada. Entón, non temos maneira de salvar este produto. Xa non falo desde o punto de vista do contido do produto. E vendendo como modelo de lingua. Claro, claro. Xa non falo do punto de vista do produto, do contido, non podemos falar de calidade porque eso xa sería outro cantar. Pero agora estamos falando desde o punto de vista de minimísimos de emprego lingüístico. Aí non se sabe nin que lingua se está falando, porque galego non é, castelán tampouco. E castrapo, eu creo que queda incluso curto para definir o que a lingua que se emprega nese programa. Entón, que é preferible? Ter un contido con esa expresión lingüística dirixido a nós ou ter contidos, aínda que fose no castelán que estaba falando antes Rosa, con sotaque galego, ou que é o que aporta realmente un contido como este que se quere facer pensar como popular para a nosa lingua e, sobre todo, pensando en que é un programa que ten audiencia. Non sei que opinades, se tedes algo regular que opinar, porque vos xa imagino que non. É un melón ese tema. Cando digo que me viraches así, que se vende como modelo de lingua, si desde dentro moitas veces se vende como modelo de lingua, sabes? Que che din, a min, eu teño falado con persoas de aí, dicir, pero que falamos así, pero que a xente fala así, pero que se fala así, e digo, a ver, primeiro non temos que esquecer que é un medio público, sabes? É un medio público que ten un labor, que falábamos antes, é un labor normalizador, non? Que conste que eu estou aberta dentro dunha coherencia, dentro dunha razón de ser a diversidade e incluso me entraría parte diso. Pero cando teño unha razón de ser unha diversidade, non cando ti me queiras convencer ou cando me poñas como modelo porque a xente fala así. A ver, a xente fala así, algunha xente falará así, ti falarás así. Non, é que senón non se entende ou senón é moi artificial. E eu sempre digo tamén, cando poño dos exemplos das vogais, poñome de exemplo a min mesma. Digo, pero ti notas-me a min que eu falo artificial? Cando eu falo contigo, de verdade que pensas que é impostado ou que é... Ti notas-me a min que eu falo o galego artificial ou académico ou como queiras ti chamar, pero logo ti a mí non me estás escoitando e eu non falo normal, eu non falo ben. Non me estás... Pois eu falo normal, estou falando normativo. Mira ti por onde é a cousa. Porque eu estou falando que a min pouco me importa no medio, porque iso fago, pero tamén cando nos guións ou cando corrixo, a mí non me importa que no medio vayan 3 ou 4 castelanismos. Se que iso a mí parece mo de menos. A mí parece mo de menos porque efectivamente está vivo, se ten razón. Eu digo sempre, a letra é moi importante, a música é fundamental, que é onde me falla a ficción, non? Sí, onde me falla a ficción, na música, porque tampouco a mí tampouco me vale que digas todas as palabras normativas e que me parezas australiano, sabes, cando falas, non. Pero quererme convencer de que iso está ben, cando a min me parece, nalgúns momentos, insultante para min como galego falante e como tal, eu creo que hai maneiras de facelo, e que se pode facer entretemento, porque despois hai contidos que me parece que están moi ben pensados,
incluso e tal. Pero eu creo que hai unha maneira de facelo. Non tes que ir, é dicir, non tes que ser modelo de lingua, non tes, porque ao mellor é outro contido, non tes, pero tampouco acabar co que eu entendo como o meu idioma, non? E ainda, pero é que eu creo que ainda por riba o que máis rabia me dá é que presumas diso ou que fagas diso como pois non sei, como a tua liña argumental para dicir pois isto está ben. É que aí entrarían xa moitas cousas, non? Eu supoño que aí tamén ten que ver, non sei, pero supoño que ten que ver, non sei, supoño que ten que ver o respeto que teñas ti pola lingua, polo teu idioma. Non se trata de facer política, ni moitísimo menos, para nada. Simplemente, pois eso, noutro idioma non o farías. Non, claro que non. Se o tens que facer noutro idioma non o farías, terías un pouquiño máis de cuidado. E non custa nada, quero dicir, porque é como, non, pero que estarme pedindo que perda naturalidade. Non te estou pedindo para nada iso. Estou che dicindo que se poden ter as dúas cousas. E hai xente con moitísimos dotes pro humor neste país que ten as dúas cousas. Unha non quita a outra. Pero non me fagas tampouco bandeira diso. Non é necesario tampouco que o fagas. O problema é que despois de aí veñen outras cousas que están agora en proxecto, polo que a min me contaron, e aínda así, quero dicir, temos aí ese programa, o que falaches ti e tal, que é como entretemento, e ten cousas moi divertidas, hai de todo, alguén pode divertir máis unha cousa ou outra, pero a partir de aí xa saen antenas que se levan despois a outros lados, como modelo, levando eso como modelo de lingua. E aí tamén xa me parece iso perigoso, non? Porque non, eu creo que non hai necesidade tampouco de facelo desa maneira. Que se pode facer, ás veces, eu que digo, dá máis traballo facelo mal que facelo ben. Sí, está claro. Pero aí xa, eu que sei, pero aí as audiencias están aí. As audiencias, non, que digo que falábamos antes das audiencias. Non sei como vai da audiencia, non... Non, eu creo que vai, supoño que vai ben. Si, a audiencia en xeral baixou un pouco da TVG, entón tamén baixou un pouco a audiencia. Non ten tan boa, pero siguen tendo bons datos. Claro, que eu creo que hai unha explicación un pouco máis sencilla e humana que ven de aí, funciona. E ante iso... Non, claro que funciona, pero tamén che digo unha cousa, porque estamos tamén no de sempre, no da oferta, na demanda e todo, sabes? Entramos aí. Pero funcionaría igual, Lara. Sí, claro. Funcionaría igual, evitando certas cousas que... Funcionaría igual, porque, decir, porque non sería cambiar a esencia, sabes? Eu non falo de cambiar a esencia, porque se funciona, pois funciona, está ben. Pero a maneira de tratar a lingua, incluso a idiosincrasia, ás veces. Claro. Porque está aí, ás veces, como no límite, distía que a xente falle chiste, pero igual tamén lle facía chiste de outra maneira, sabes? Porque ás veces, eu non sei, ás veces dá a impresión de que é que me está ridiculizando como galega, sabes? E non é necesario. Eu ríome de min mesma a primeira, ríome de min mesma a primeira. Pero unha cousa é rir. E outra, un límite aí que che pode facer moito chiste, pero tamén me parece perigoso fomentar ese chiste cando podes ir por outro lado, sabes? A liña aí eu sei que é delicada. Pero pódese facer. Ora, falabades antes de como era na rodaxe das series. Eu lembro como directora de programas tempos nos que había incluso a lingüista nas grabacións do SOF. Todo había que falalo coa lingüista. Eu, por exemplo, que locutei o meu documental, mandaronme repetir cousas, claro, me pareceu fantástico, obvio, vamos.
Además de que é un proceso no que aprendes un montón, pero desde logo, vamos, o sea, hai os textos revisados, é unha vigilancia moi importante. Sí, va ben, claro. Claro. Sí, sí, sí. É que non querer aprender, eu non sei que mundo vivimos, Quen non quere aprender? Bueno, a mí non me gustaría nada ter tido o meu documental locutado por min mal. O sea, que en realidade están velando por min. Claro. No, por eso che digo. Sí, a fronteira eu creo que podemos poñela no 2007 se cadra. Nese momento foi, cando dicías antes que no ensino está a cousa metade, iso non é así. Desde o 2000, antes estaba metade. Había incluso un decreto que obrigaba que naquelas zonas de contextos castelán falantes, antes do 2007, se pudesen habilitar aulas de inmersión para alumnado que non tiña outro coñecemento en galego e que poderían adquirilo na escola. Chegou o 2007, co primeiro goberno de Feijóo, eliminaron iso e publicaron o que se chamou Decreto de Plurilingüismo, que era o que obligaba o 33% en galego, 33% en inglés e 33% en español. Curiosamente, estaban as materias perfectamente distribuídas e, o casualidade, por exemplo, as materias científicas ningunha se pode impartir en galego. Iso que provocou? Que os nenos saísen falando un 33% a súa conversa en inglés? Non. Iso provocou que os nenos falen 100% en castelán. Incluso antes, cando habías que se chamou aulas de inmersión en galego, nos contextos castelán falantes, os nenos que asistían a esas aulas de inmersión en galego, e dígolo porque o meu fillo maior que galego falante asistió a unha aula desas, foi ali onde comezou a falar castelán, na aula de inmersión en galego. Entón, nese contexto tan desfavorable en principio, o decreto, o galego tampouco se impuña, aínda que tiñan as aulas de inmersión. Logo, co decreto de plurilingüismo, a partir do 2007, isto foi unha franca decadencia, evidentemente. E a partir dese momento, vos saberedelo moito mellor, pero creo que tamén se pode empezar a ver a decadencia das producións en galego na televisión galega, dos descaros estes dos contertulios que non falan en galego, que sí que existen, e de todas as cuestións que afectan ao contido audiovisual e ao ensino, e xa non falo de outros servizos públicos, que teñen efectivamente como o cerne común a falta de vontade política ou por promocionar o galego ou a vontade claramente política de eliminar o galego canto máis se poida. Eu creo que ese é un momento crucial neste tema. Na nosa man está a revertelo, claro. Non sei se alguén máis quere facer algún contributo. Sí. Ai, Dios mío. Eu quería preguntarvos por algo que queda a marxe da Televisión de Galicia. Dame sempre a sensación de que todo acaba na Televisión de Galicia e que falamos moitísimo diso porque é moi importante e porque todos temos tamén o deber de coidar de que unha televisión pública cumpra coa súa misión. Pero dá a sensación de que nos esquecemos de toda a xente que non ve a Televisión de Galicia, que é a maioría, por outra parte. E en concreto, franxas de idade, por exemplo, entre os 12 e os 25 anos. Non hai prácticamente contidos en galego. E quería preguntaros, sobre todo, aos creadores, aos guionistas que estades nesta mesa, que podemos facer para que os haxa e a través de que canles. A ver, eu creo que sí que hai, o sea, eu que falaba antes, nas redes que están pasando cousas interesantísimas. Se falabades antes do humor en galego, este rapaz que agora non me sai o nome, que di frases en galego e explica en castelán, que boísimo. Sí, claro, e ese rapaz é fantástico. Pero, bueno, en fin, enumerar aí xente interesantísima, o sea, as redes agora, eu creo que hai casi como unha contraforza, están pasando cousas brutais e en vez de autoxenreira, de autofachenda. A mí me encanta e me alucina o que está pasando aí, e por aí tamén hai que entrar. Eu creo que tamén todo o mundo series web, que non é o que eu controle, aí Sonia Méndez é, por exemplo, experta, non? E coa iniciativa que ten en Carballo, e eu creo que aí están pasando cousas superinteresantes. E despois, bueno, que falabas non todo tu vega, non dar un paso atrás nas axudas públicas tamén, que, bueno, pois polo de agora sempre
bueno, eso é un impulso en que sempre hai unha puntuación garantida cando a película é en galego, etc. E que eu creo que eso foi importantísimo para que aínda teñas un argumento para defender a túa obra que sexa en galego, afortunadamente. Hai tiktokers con miles, tiktokers con contido exclusivamente en galego, con miles e miles, centos de mil seguidores. Entón, eu creo que o futuro pode... Sí, Pepe. Non, eu ia dicir que lamentablemente sigo falando de TVG porque o feito de que haxa tanta xente que non ve TVG creo que ten todo que ver con TVG. Claro, eu non quería opinar, non quero opinar sobre o de Land Rover porque non teño criterio sobre o entretenimento, nin teño tampouco neste momento moi clara cal é a grella. Pero eu temome que levan moitos anos buscando unha audiencia, un share decente a base de traballar para un nicho de público. E quizá o problema é que, como televisión pública, quizá deberían estar non buscando un nicho de público, sino darnos un pouco a todos, un pouco de cada. E, claro, que contidos facer para xente de 12 a 25? Eu teño 61, non teño nin a menor idea. Pero supoño que a clave está en que xente de 12 non, pero de 20 anos, 25, 26 anos, estivesen traballando. Estivesen pensando, ou vese alguén preocupado facéndose esa pregunta en San Marcos. Dicindo, a ver, o mellor non temos moita pasta, pero que podemos facer? E seguramente, seguindo a pista que daba Paula, aparecerán que hai moita xente xoando, porque talento hai a moreas. Sí, sí. Claro, é unha cousa é a marxe, as marxes, e como a xente vai facendo cousas por iniciativa propia e buscando o que non atopen en outro sitio, pero esas iniciativas necesitan ter un músculo detrás si queren chegar máis alá que das redes, que está moi ben as redes, pero ao mellor non debería ser o único sitio onde encontrar esas cousas. Pero para iso alguén con poder de ofrecer ese músculo terá que dar ese paso. E eu aquí tamén dou un paso atrás porque non teño nin idea nin dos contidos, non teño fillos, teño sobrinhos pequerrechos, pero xa os pais se ocupan deles. Entón, digamos, non é unha preocupación, recoñezo, que teña de que contidos están facendo para esas franxas de idade e onde os podo atopar. Non o sei. Pero entendo que hai xente preguntándose isto, claro. Eu creo que están pasando, por exemplo, no eido da música están pasando cousas interesantísimas. Entón é tamén un pouco escoitar cara aí, o sea, estamos tendo estes datos do galego e o ano pasado estivemos a punto de estar en Eurovisión representados en galego, que tela, Sí, sí, sí. Eso tela. Bueno, o sea, eu creo que a música galega agora mesmo en galego está absoluta totalmente conectada co público, totalmente. Para min, para o meu fillo, para min foi a vía de entrada máis fácil do galego, para o meu fillo. E agora está conectadísimo. O sea, os nenos, o sea, os rapaces novos, Ortiga, que sei, todo isto que xa sabemos, non sei, Fillas de Casandra, bla, bla, bla. Eso está aí, eso é un misil directo, Sí, total. Totalmente. Alguén máis desde o público ten algo máis que comentar? Pois ben, eu creo que como xa estamos no tempo... sí, perdón, sí. Bueno, intento ser breve. Eu creo, a ver se me explico ben. Eu creo que hai dous tipos de poboacións aquí en Galicia. Unha que usa o galego, pero non lle quere, e outra que lle quere, pero non o usa. E no medio, pois estamos uns poucos intentando que se acheguen esas dúas posicións. E creo que aí o audiovisual ten un papel fundamental, pero que xa demostrou ao longo da historia. Quero dicir, sempre nos imos ao xabarín. Eu sei que está moi manido, pero que é un exemplo que puxo aos rapaces do sector urbano, do medio urbano, puxos a falar en galego. E iso é algo que temos que ter en conta. E despois, a xente que fala galego, pero non o quere. E demostrase moito porque
teñen nenos e non lle falan en galego, falan en castelán. Ai, é que non me sae, dime normalmente, digo, yo, pero como lle falas galego ao rapaz ou á rapaza? Non, é que sona moi bruto, é que non me sae, é que non sei que. Entón, claro, aí ven o que falabades vos da calidade na lingua, do modelo de lingua. Necesitamos un bo modelo de lingua. Somos un país históricamente, polo que fose, por moitas cousas, con moi baixa autoestima. Non poño culpa. O sea, ainda bo é. Ainda bo estamos aquí a falar galego hoxe. Porque para o que foi, o sea, non debería quedar nadie xa. Sin embargo, estamos aquí, non? Entón, eu creo que se necesita iso. Calidade e cantidade. Eu tampouco teño nenos, pero a min, a xente que ten nenos, comentanme todo o mundo exactamente o mesmo, que non encontran contidos en galego. Claro, van á plataforma da Galega, poñenlle o xabarín, a nos gustounos moito o xabarín, pero xa, bueno, decía delo antes, non podemos estar toda a vida vivindo o Son Goku. Oxalá, pero non funciona xa, ou non funciona todo o que nos gustaría. Entón, necesitamos iso, necesitamos tamén un galego que estea presente, un galego ambiental, que non pensemos que, por exemplo, a raíz do que dixo Pepe, non, que eu sei que a ficción se move por convencións, evidentemente, pero non, é que non podo facer unha peli romántica porque soa moi bruto, non, o sea, cousas destas teño as oído, ai, é que se en galego xa na quero ver porque me soame bruto, non é crible, ti non te puxache romántico nunca en galego na túa vida, o sea, de verdade, eres unha malísima persona, o sea, claro, entón, o audiovisual é unha pata da normalización, xunto coa educación, por suposto, fundamental. Ambos sectores son os que están machacados políticamente, non me parece casualidade. Entón, por eso digo, non, o tema de, a min, outro día, eu, claro, decía, bueno, pensades que ao mellor que se use o seseo e a geada, pois con eses fins caricaturescos cos que se usa, dixen, o 98% das veces, non digo sempre, pero úsase moito así, non? Non, bueno, pero que eso é humor. Entón, en aras do humor, xa, pero non creo que contribúa a eso, ao prestixio da lingua ou a autoestima que temos nós. Eu non vexo que se metan con tanta frecuencia, por exemplo, coa variedade mindoniense, por poñer algo, non? E tampouco vexo que estea presente. Sabes, outro día falabas das neves, o sea, encantoume as neves, o sea, que máis real, máis actual, cun rexistro máis de agora dos adolescentes, imposible. Funciona, claro que funciona. Eu, se tivera que resumir estes 3 días que vin os 3 destas xornadas, se tivera que resumilas, é moi fácil. O sea, todas as poñencias iban sempre ao mismo, non? Probamos cun produto que estaba nunha lingua minoritaria ou minorizada e, oh sorpresa, funcionou. Entón, como, si tanto repetimos, cal é o problema? Eu quero vos preguntar, dito isto, non pensades que, entre outras moitas cousas, eu sei que hai factores industriais, comerciais, económicos, políticos, bla, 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 vale, pero non pensades que moitas veces se subestima o público? Pensamos que o público non o vai entender, pensamos que o público non lle vai gustar, pensamos que o público lle vai soar non sei como. E ao final funciona. Por que non vai funcionar? Se está ben, se fan as cousas con cariño, como fixo Rosa en Fariña, que o traballo foi meticulosísimo. É que, oh sorpresa, funcionou, pero como non vai funcionar? Ai, é que nos recoñecimos, está en castelán, pero parecía galego, recoñecímonos aí. Como non te va a recoñecer? Como non te va a recoñecer? E fora funcionou, e pensamos que nos iban a chamar. Temos que sacar esas cousas da cabeza e ver como o audiovisual funciona e é fundamental nese sentido. E xa para acabar, de verdad, prometo que xa acabo, e que tiña así como moitas cousas e dixenos para o final. Non sei, falouse, creo que hai 2 días aquí pola tarde, falaba alguén do público, que temos tamén un problema poboacional, non? Que en xeral a xente non quere a lingua, que en xeral eu non estou tan segura diso, de que non queiramos a lingua. Eu, nas últimas oposicións ás que fun, tiñamos a oportunidade de escoller o libreto das preguntas en galego ou en castelán,
e toda a xente que estaba ao meu redor, non sei os outros centos de miles, pero toda a xente que estaba ao meu redor eran galego. Entón, eu marchei daqui cunha, non sei, reflexionando, non, eu creo que perder a lingua é como perder a un ser querido. Entón, non lle deixas de querer, pero aprendes a vivir sen el. Ese é o problema. Entón, bueno, jova, non deixemos que morra. Vos tendes unha baza super, super importante. O sea que, gracias por contribuir. Oxalá, pero... Claro, isto chamase lingua e audiovisual. Entón, claro, falamos do audiovisual, pero o problema tamén non é do audiovisual, é da lingua, non é da poboación. Falaba antes da oferta e da demanda. Subestímase o público e o público se deixa subestimar moitas veces, pero se lle das oferta, claro que sí. E aí está, e haberá o que consuma agora e o mellor os que non consumimos, tamén estaríamos aí. Hai que lle querer a lingua, pero hai que lle querer na casa, e no supermercado, e na escola, e na vila, e tal. A miña filla non consome contido en galego, pouco consomes ti en galego. O outro día dixen eu quen era Montra, o sea que... Quer dizer, non, pero a miña filla fala galego todo o día, custalle moito o español, de feito, de onde o sacou? Do que lle falei na casa. Ela foi á escola, ela está agora, vivimos na Coruña, e vai facer 20 anos. Audiovisual, claro que ten moita importancia, pero o problema... Sí, o que pasa que, bueno, claro, nos estamos aquí, claro, eu creo que o que di ela me parece moi importante o tema dos roles, que é mítico tamén co tema do xénero. Eu non esquecerei jamás un pase que tiven en Mos e se me chegan unhas señoras e me dicían, logo nós merecemos unha película, porque a miña película, claro, son señoras, son... E logo nós merecemos ser protagonistas dunha película e dis, vale, perfecto. O sea, que eso é traballar a autopercepción como a, bueno, pues como a mulleres, como a pobo, etcétera, non? Entón, sí que, claro, nese sentido é importantísimo a mensaxe, non? Claro, a mensaxe, os nenos e as nenas. E xa que, sí que acabo eu cun exemplo, é que me parece moi ilustrativo, e pasoume hai uns meses, non haberá un ano, todos teñemos exemplos, falando de nenas e nenos, de os avós que falan entre si en galego, que cos fillos falaron xa e cos netos xa non digamos, non? Porque os fais tal. Pero é que isto foi eu na miña vida tal vira no Parque de Santa Margarida da Coruña. Eu ia andando e de repente un matrimonio que tampouco era... non me levaban a min tantísimos anos, e entre eles estaban falando de si, pois depois temos que ir ao mercado e temos que comprar o peixe de non sei que, non sei canto, tal. E de repente el di, Lúa, ven que nos tenemos que ir, vamos, ven. E dixen, claro, un exemplo máis. Claro. O que pasa que o que falaba... Era a cadela. Entendo que sería a cadela do fillo ou da filla, digo eu. Non, porque senón non lle ves o xeito. Era diglósica. A cadela era diglósica. Non lle ves o xeito. Eu tamén esperaba unha nena. Que forte. Era o idioma universal que falaba castelao. E foron coa cadela, digo, claro, pois será o típico, será a cadela, será, a ver, que non deixa de ser, claro, como a un neto ou neta, non? Pero foi a primeira vez que me pasou de miña nai cambiar de registro para falar tamén coa... Era boísimo. Entón, claro, xa aí... Pero que falábamos antes de... Ás veces, o sea, eu, por exemplo, que hago o tema das series dobradas nas plataformas, eu nese momento como que non me din conta da dimensión da loita gañada, non? Ata eso, o outro día que me dei o meu fillo... Total, como xa non a podo ver en versión original, porque estou con el, jolín, pois ainda non sigue e tal, e me di, non, en galego, claro, o que falábamos antes, como os dobradores galegos son os mellores que hai en España, claro, dis, ostra, é que non vou perder absolutamente nada de calidad, e sempre mo pide el. E entón, dixen, carai,
que importante esta loita. Eu non lle dera tanta importancia, e digo, fíjate, e ainda outro día me falaba un papá e me dicía, que non teño contigo? E digo, ponlle os anillos de poder en galego. Di, ostras, se defenderon 50 luces. Dixo, carai, entón, e hai moitas series e tal. Entón eu dixen, mira ti, non o valorei no seu momento e digo, fíjate que importante. Que importante. Que importante é querer, verdad? Tamén. Bueno, claro, home, sí, claro, a mí me... Bueno, digo, algo está ben cando el mo pide. Claro. Algo funciona, pero claro, que hai que aproveitar calquera vía de penetración, eso está claro. Eu tendo a pensar que como humanos algo que nos move, ou máis ben que nos ata, é o medo, en xeral. En audiovisual, igual. E tampouco hai que esquecer que son produtos normalmente que levan moita pasta. E se vas a ir por un camiño que ninguén foi antes, que non está demostrado 1000 veces que funciona, a xente que ten que dar o primeiro paso dirá, ui, mellor non, espero a que o dea outro, e logo vou detrás se funciona. E hai moitos casos de series, bueno, series igual non tanto, pelis en galego que funcionan e que levan premios polo mundo adiante, pero que igual tamén a súa maioría son pelis que nacen desde o pequeniño, non? E que de repente é a sorpresa. Dar ese paso de, no, vamos a apostar por produtos comerciais xa de entrada, iso, 50-50, que non se haga comercial, en galego, pois non deixa tamén de ser unha aposta de risco, porque o público galego falante tamén é o que é. E aí, obviamente, nos aquí temos un problema, pero que tamén reflexa un pouco unha realidade a nivel de España, que é que non se entende tampouco en xeral que España é un país onde se falan varias linguas cooficiais. É tanto. Non? Entón, e hoxe síguese preguntando para que, si tenemos un idioma común, para que me vas a hablar en esa cosa que hablas tú? E dices, ostras, e no momento no que iso se normalice, e eu creo que xa é o primeiro paso, eu xa non aspiro moito máis, pero é a normalizar que España é un país onde se falan varias linguas e que non pasa nada porque a xente as fale e oxalá na escola, sinceramente, digo de verdade, oxalá na escola nos deran nocións de catalán, de euskera, para iso, para normalizalo. Isto xa a nivel de anécdota, que onte, e ademais vou quedar como superinculta e superignorante, porque ni siquiera me acordo como se titula a película. Pero é a película esta de zombies a que se rodou en Vigo, a de Amazon. Apocalipse Z. Claro, eu onte flipei. A ver, que son pildoriñas pequeniñas, pero está salpicada de pildoriñas de galego. E hai un cartel de se vende dun barco, está en galego, e hai unha pintada enorme, está en galego, e hai un par de personaxes que soltan unha frase en galego de entrada, e digo, ostras, que ten un peso, igual non chega nin a 1% da película, que dura casi 2 horas, vale. Pero é unha peli que se está vendo a nivel mundial e que normaliza que exista un país, un lugar no mundo onde, aparte do castelán, falan outro idioma. Para min iso xa é o de, digo, ostras, pois, oxalá sigan o exemplo e sigamos o exemplo detrás deste moitos máis. Sí, eu con respecto a iso quería decir que tamén é importante, falabas de subestimar, eu creo que máis que non creo que tampouco se subestime moito a xente, senón que non se confía. Non confiamos en que co galego poidamos facer o que queiramos. E creo que se están dando pasiños, que están aparecendo películas que están abrindo camiño, que pouco a pouco se vai confiar máis, e tamén que pase iso fai que tamén os que teñan que poñer o diñeiro vayan confiando máis, pero eu penso que é un traballo de pouco a pouco, que nós tamén temos responsabilidade de propoñer cousas, de crear cousas, de insistir, de loitar porque se fan en galego, e que pouco a pouco vai haber máis cousiñas, pero tamén sen o apoio de arriba, sen o apoio legislativo, institucional, non, ten que haber un apoio legislativo. É como o tema das cuotas coas mulleres, ata que se chega a certo punto, eu creo que podemos plantexarnos e loitar por películas cunha vocación comercial ou con tal en galego, porque está o tema da inversión das plataformas e das canles, está as axudas en Agadic que te dan máis puntuación por estar en galego, senón, eso non se pode dar nin medio paso atrás. Exacto. Sí,
Eso é importantísimo. E cumprir a lei que xa está. Hai leis estar que arropados. están e que non se están cumprindo. Empezar por aí. E intentar tamén facer cousas como chegar, facer cousas de calidade para crear cada vez máis confianza e que cada vez eso vaya máis. É importante, pero claro, ten que haber o que di Paula, todos esos apoios, senón Sí, claro. é Eso é o imposible. básico, claro. Claro. Sí. Que sí, que vamos, a miña idea é que o galego sigue faltándolle moito prestixio social, porque ainda pensamos que o galego non ten a categoría que teñen outras linguas, como por exemplo o castelán. Producións como as vosas axudan moitísimo a darlle ese prestixio social, por exemplo, Rapa, por exemplo, Fariña, esas cousas axudan moitísimo. E, por exemplo, o que ela dixo de Apocalipse Z, digo que eu traducino ao galego. Por eso te digo que está traducido ao galego, que moitas veces é que non sabedes que existen as cousas, pero tedes que buscalas. O sea, tamén tedes que poñer da vosa parte, porque hai... Estábamos comentando aquí, Xulia e eu, que moitas veces non sabedes que hai cousas para nenos nas plataformas, e hai moitas. Pero hai que buscar ese galego tamén, porque está dentro. O sea, ides primeiro sempre ao castelán e non buscades o galego. Porque é o máis sinxelo, é o que está a mao de todos. Non tens que facer esforzos para atopalo. Temos que, sí, hai que facer... O problema é que non se pode vivir militantemente a diario en todo, que é o que nos pasa a moitas e a moitos. Por exemplo, programas como Land Rover, eu penso que axudan moi pouco ao galego. Axudan a que queres achar votos. Van dirixidos a unha población e dai non nos quitas. O sea, penso que o que decía ela, sí, nas redes estánse facendo cousas moi interesantes. A xente nova está facendo moitas cousas interesantes, pero parece que a determinado partido que non lle interesan. Esa cuota de votos non lles interesa. Entón, non lles van dar cabida na Televisión de Galicia. E a Televisión de Galicia tampouco se debía de guiar por audiencias, porque a estamos pagando todos. O sea, eso non tería por que ser, que isto non ten unha audiencia, e iso que máis dá? O que decía a Rosa, hai que facer as cousas ben. O sea, costa menos facelas ben que facelas mal. O sea, porque ten que estar un programa como Land Rover, que a mí tamén me pon dos nervios, A mí tamén parece que non estaba a pelo. É que se ríe de nós. É que sí que ten audiencia, porque os meus pais veno. E eu póñome como unha hidra cada vez que o están vendo, pero tamén teño que dar o brazo a torcer e dicir, pois é verdad que ten audiencia, pero carai, tamén lles costaba pouco facelo ben e non burlarse de determinadas cousas, porque eso vai en contra do galego. O sea, todo o prestixio que vos lles estades dando, está quitando a outras persoas. E iso non pode ser. Nada máis. Vou aproveitar xa que teño o micro cerca. Hai que pensar tamén nunha cousa positiva que estamos falando, por exemplo, das familias nas que ao mellor a xeración anterior sí que lles falaba os pícaros en galego e agora xa non. Pero tede en conta, para a xente que está desfacendo audiovisual, que tamén hai moitas outras familias que non foron, ao mellor aos que son agora novos pais, non foron educados en galego, non tiveron esa opción, ninguén lle la deu, e están botando en falta iso, e están decidindo no momento en que agora eles son pais, falarlles galego aos pequenos, leválos a actividades nas que hai que se fan en galego, etc. Ou seja, non perdamos a idea, non nos quedemos só con esa idea desas familias que xa non lles falan galego aos pequenos, porque tamén hai outras xente que non foi educada en galego e que non foi galego falante, pero que agora de agora educar a uns novos fillos sí que o está valorando e sí que está buscando eses contidos que moitas veces chegan, é moi difícil chegar a eles. Ou seja, hai moita xente que descoñece que na plataforma da galega hai todos os contidos que hai. Probablemente porque sexa iso, máis fácil chegar a outras plataformas máis grandes ou porque no móvil pois xa nos mete... Ao mellor non é fácil, pero de feito, iso, xa...
de feito, iso, para pensar en facer novas cousas, pois que non nos quedemos só con esas familias que xa non lles falan aos galegos, aos nenos galego, que hai moita xente nova que si está falándoles galego ou intentando falarlles galego aos nenos e buscando eses contidos en galego, ou seja, necesidade de telos temos. Entón, se pode facer algo, pois, ben feito. Eu quería, de verdade, reiterar unha cousiña que dixen antes, o sea, co tema do cine, pois, coas plataformas aí hai toda unha loita que facer, etcétera, pero hai como moi diferentes foros e niveis. Eu creo que hai en niveis, bueno, sempre son como moi optimista, non? Pero creo que hai en niveis que están sumamente receptivos as obras en galego. Sumamente receptivos. O galego non remata en Galicia. O sea, hai festivais agardando por películas en galego. E de verdad creo que a miña película, se estivera xenuinamente en galego e coa variedade dialectal que lle correspondía, eu creo que tería tido aínda mellor recorrido. O sea, seguro. Entón, co tema da autoxenreira, da autofachenda e tal, está habendo un fenómeno super interesante e hai unha receptividade enorme. O sea, o que pasa é que, bueno, hai niveis e niveis. O sea, unhas cousas son as canles, as plataformas, pero pues, tamén están eso, os festivais nacionais, os festivais internacionais. Bueno, quero dicir, os laboratorios que te seleccionan os proxectos, e hai laboratorios moi prestixiosos, moi importantes, entón, bueno. Non, pero xa está todo falado, pero respecto de Land Rover, que eu non estou para defenderlo ni nada, pero sí que me parece que quizá o problema, e ten que ver tamén co do público, e si se subestima ou non, eu creo que en xeral é unha tendencia dos executivos de televisión a facelo, pero creo que quizá hai un problema de grado. É dicir, eu creo que é un contido interesante as verbenas e a música das orquestas de verbena. Eu creo que é un contido interesante as festas gastronómicas. Pero facer disto o 98% do contido como que bota para atrás. Entón, creo que máis ben a cousa é hai un público que e vamos a por ele, pero é como se a sanidade pública se dedicara só a atender a un 8% que é isto. Entón, eu creo que máis que o problema de un contido en concreto, ou, por exemplo, como te achegas, eu teño feito algúns problemas de facto, algo documentais, e vexo diferencias en como te achegas a xente. A min non me parece mal, e vexo que está en todas as teles, ese achegamento un pouco como desde arriba, de ai, mira que señor tan simpático, sabes, que é unha cousa que como medio, non sei se paternalista ou como hai que chamalo, pero que hai xente a que lle gusta, que lle entretén, correcto, eu non o vexo, que o vexo outro, pero que haxa tamén esas outras maneiras de achegarse a xente desde dunha maneira máis horizontal ou incluso mirando cousas que podes facer a xente anónima. Quero dicir, eu creo que non é hai que facer unha cousa, eu creo que hai que facer moitas cousas, moi variadas. Había un director da tele que eu creo que o facía moi ben, que decía que non importaba a audiencia media, porque a audiencia media sería, senón a audiencia acumulada, é dicir, canta xente ve ao longo do día e agora máis, que xa que máis ten que pasa o día de emisión. O que importa é o que quede. Estaría ben que a plataforma funcione ben, é dicir, que entres e que poidas ver o contido, e que este aí todo o tempo e que haxa e que o galego se utilice para decir parvadas, para decir cousas inteligentísimas, para decir cousas moi divertidas, para decir cousas moi tristes, cousas moi aburridas, cousas moi... Digo, non sei, como todos os idiomas, non? Que sirva para todo. E moi románticas, que xa decía tamén. E moi románticas tamén. Perdón, románticas. Moi a favor, moi a favor. Existe unha plataforma que impulsamos na mesa que se chama Pipocas, non sei se a coñecedes, que é ali onde podedes acceder e ver todo o contido audiovisual que hai en galego e onde está disponible. Si tivésemos medios para facelo. Si, está desactualizada porque non damos. De feito, o proxecto era facer a aplicación, pero non hai de onde. Sí. Queríamos facer unha última pregunta sobre un tema que está de actualidade e que levamos comentando aquí en Figa desde o xoves, e o tema é anteproxecto de lei de medios públicos.
permitímonos aceptar a introducción de outras linguas na plataforma, solo na plataforma, para que así as cousas que facemos aquí poidan ter maior difusión fora. Sempre falo de versión original en galego, pero permitímonos que na plataforma, na OTT da Galega, poida haber versións dobradas ao castelán ou subtítulos en castelán, aínda risco que se nos colen por aí moitas outras cousas, ou non nos permitimos iso para protexer o galego. Que opinión tedes sobre este tema? A ver, eu vou me mollar. Sí. Eu non metería contidos en castelán. E metería contidos en galego con subtítulos en castelán, en inglés ou nos idiomas que poida permitir, pero eu preservaría, protexería e bueno, pareceme que como medio de protección e de difusión e de darlle como maior tamén, bueno, non sei, empaque a todo, pois eu só poñería tamén na plataforma contidos en galego. Pero como tamén para protexer o idioma. O sea, o galego realmente é unha lingua minoritaria que se non se protexe dunha maneira clara, bueno, están aí os datos hacia onde vamos. E penso que sí, que se debe preservar. Claro, isto é unha opinión moi personal. Eu protexerío e poñería contidos en galego con subtítulos en castelán, por suposto. É que os contidos en castelán non necesitan un foro. Xa, pero bueno, que hai ese debate agora. Hai ese debate e hai xente que si pensa que aí poderían ir contidos en castelán. Non, é que eso é unha das propostas que está Claro, no anteproxecto. que isto está encima da mesa e hai diversidade de opinións, por iso... A opinión eu creo que no sector, e agora eu estou falando desde a mesa, é unanimemente en contra. Isto é unha coladeira que se inventaron, quero pensar eu, efectivamente para seguir afianzando a introdución do castelán aos poucos dentro dos medios en galego. Non é que sexa só unha cuestión de vontade ou de traballo polo audiovisual en galego, é que é unha cuestión de cumprir a lei. Se o noso goberno permite que entre o castelán nesta plataforma a través desta lei, está incumprindo o Estatuto de Autonomía. E xa non falo das leis que veñen de aí para baixo. Se se aproba esta lei, vai en contra de unha dúcia delas que están aprobadas anteriormente, que poden ter o mesmo rango legislativo, efectivamente, pero todas están por debaixo do Estatuto de Autonomía. Entón, xa só, desde o punto de vista da nosa calidade democrática como chamémonos como queiramos, como país, como comunidade autónoma, como que sexa, xa só desde ese punto de vista é inaceptable que entre esa posibilidade dentro dunha lei do audiovisual. Fago só un matiz. Os xoves que tivemos aquí en Figa a reunión da Mesa do Audiovisual Galego con todas as asociacións, feita esta pregunta, a opinión non é unánime por parte das asociacións, ni moito menos, que é preocupante desde o meu punto de vista. E creo que está ben que nos posicionemos todos e que cada quen dentro da súa asociación ou asociación que perteneza dentro do sector que debería, bueno, poñer isto en riba da mesa para sacar unha conclusión, porque ven por diante a tramitación parlamentaria de todo isto e está ben que vayamos cunha postura clara, porque se non imos cunha postura clara... Ademais, hoxe no mundo das plataformas estamos vendo que dá exactamente igual que a serie estea en finés como en xaponés. Se a ti che teñen unha... Por favor, o sea, foi en coreano, o programa máis visto, é que, por favor, que me están contando xa estas alturas. Ademais, o galego está nunha posición de inferioridade con respecto ao castelán, e iso hai que protexelo. Paula dixo dúas cousas interesantísimas a este respecto. Unha, que está agora habendo unha querencia ou un gusto por escoitar cousas na nosa lingua fora das nosas fronteiras que nos está sorprendendo. Iso por un lado. E polo outro, está habendo a facilidade nas plataformas de achegarse a contidos en calquera lingua. E as realidades que a nós nos parecen particulares, estamos vendo que nas outras puntas do mundo, como ela mesma tivo no seu exemplo, son tamén aceitadas, porque xa temos o caso en Rosalía, xa as verdades particulares son as máis universais. Entón, non podemos pecharnos esa porta ao mundo. Facernos de menos a nós se aceitamos esa posibilidade. Bueno, pero vamos a ver, eso o sabe Pepe mellor que a ninguén. Hai unha norma primeira e básica na escritura dun guión. A primeira, que é ti tes que escribir sobre un mundo o máis rico en detalles posible e cunha identidade o máis forte posible. Todo o demais son arquetipos. Pois xa está. Claro, punto, se acabou. Xa está. Eu respecto a eso, falabas, eu non coñezo o detalle, pero a mí sí que me parece que a nosa aspiración ten que ser traducidos a todos os idiomas posibles. Creo. Non teño ni idea de insisto que non sei o detalle deste asunto, pero a min que, e entendo que ademais cada vez máis os sistemas de traducción están como
aumentan exponencialmente, ¿no? Pero que teñamos contidos en galego que poidan ser consumidos en Corea porque poidan cherar subtítulos en coreano ou subtítulos en inglés ou en ruso, me parece excelente. Digo, non sei... Claro, é unha riqueza, pero non é o tema. No, pero o problema é que nesa plataforma non vai estar o contido en galego con subtítulos, é que vai estar o contido, tamén queren meter contidos en castelán. A ver, é a lei, un proxecto. Bueno, no anteproxecto, que a idea é que nesa plataforma poida haber... Non me acordo agora exactamente da redacción, pero podemos buscar, onde se di que se facilitará a entrada da expresión noutras linguas cooficiais e tal, ou seja, para darlle entrada ao castelán. Eu creo que o principio ese de aspirar a ser traducidos me parece un principio fenomenal. A partir de aí non... Claro, pero a cuestión é que para que haxa contidos, para que en a galega, na plataforma, haxa contidos dobrados e que poden chegar a máis sitios, hai que modificar o que supostamente hai agora, non? Quero dicir que eles necesitan esa modificación. Isto é o que din, estou falando desde a Academia, por as conversas que temos coa Secretaría Xeral de Medios e demais. Necesitan esta modificación. Que pasa? Que por esta modificación poden entrar moitas outras cousas e nos poden querer colar todo isto. Claro, o argumento, porque Fosco pola mañá nos daba, nos decía claramente o contrario, nos decía, para que teñamos unha plataforma, unha OTT da galega competitiva, precisamos que se poida introducir a dobraxe ou subtitulado a outras linguas para que a xente poida consumilo na plataforma galega. Que pasa? Que se facemos isto, podemos estar permitindo que veñan outras cousas despois noutros idiomas. Entón, non é tan sinxela, digamos, a resolución disto e como se traslada a lei, ademais. Sí, non, sinxelo non, desde logo. Pero xa hai moitas plataformas de contidos que teñen en castelán, entón aquí deberíamos preservar o galego, non precisamente porque está en inferioridade. Entón, para protexelos, e aí hai contidos en galego, en castelán, xa non... Bueno, dentro do meu punto de vista, estamos xa debilitando o idioma outra vez. E xusto temos que fomentalo e fortalecelo precisamente para que non se revirta un pouco o que está pasando, que pode ser unha maneira máis como outras mil cousas. Entón... No, que o mellor, o sea, eu creo que o que di el, que se traduzan os teus contidos ou que se dobren é enriquecedor, pero igual non hai. É que ese non é a plataforma. Eu creo que é tan sinxelo como iso, todos estamos, o sea, eu estrenei as miñas películas noutros países ou noutras linguas, pero non na web de... Quero dicir, ademais, isto témolo todos moi claro, o concepto de ventana. Entón, eu creo que máis ben é ir á esencia, non? Claro. Sí, é iso, tal cal. Se o outro xa está feito, xa se pode facer, non fai falta facelo xusto. Claro, senón, Dios mío, o sea, de feito, para facer rentable unha obra, máis te vale vendela moito, vendela a moi diferentes canles e tal, claro. Pois agora, xa que estamos, se ninguén ten nada máis que dicir, creo que xa estamos algo sobrepasadas de hora, así que non me queda nada máis que agradecer á organización, a esta oportunidade que nos deu para compartir todos estes puntos de vista, e, por suposto, as miñas compañeiras e compañeiros, estas achegas que nos fixeron tan interesantes e tan necesarias. Moitas grazas, boas tardes.